Comisión de gestión ten que abrila, Sí, claro. efectivamente. No, no, do cable xa está. Sí, bueno, las aguas ya las puse yo, ya está. Claro, claro, bueno, está ya en. Ya está. Vale, Estamos despeinados. pues eso. Sí, Digo, sí, sí, sí. transmisión en YouTube, tal, y ya está. Vale, pero ahora no. Espera, No, ahora está, no, ahora le di a pause. Ahora está Vale. en pausa. Ahora no. Ahora Claro, miro, a ver, mira ahí. Va con retardo, ¿no ves? Ahora está. Levo un segundo. Este. Esto. Hola. Tú esta merda, sí. Está grabando, no digas mierda que esto estamos bien. Claro, claro. Hola. A ver. Ya, Sí, ahora sí. puedes hablar, ahora está en pausa, ahora puedes decir mierda. Sí. Ahora digo, se pode ter unha cámara en Sí. pois, oye, nada máis é que é moito máis rico, porque se pon fijo. Despois de todo, Sí, señores. Sí, sí. Bueno, sí se ve muy bien. Sí. Sí. Pero bueno, Lo digo por curiosidad. es lo mismo. Sí. Sí. Bueno, vale, hasta el lunes, que son películas de televisión. Creo que está en pausa, está en pausa. Hablo porque le pongo el alma. Ya os lo publicaron en el libro local. Hoy son 5 días. Sí. Tengo 5 días. Estuvo hoy. Se está bien. Las cosas, ¿no? No, aquí no. Sí, a mí también. Sí, No, ya, sí. Hola, boa tarde. Afortunadamente temos tempo solleiro, aínda que moi frío polas mañás e polas noites. Vou cambiar de
Boa tarde a todos e todas. Comezamos este pleno ordinario do mes de xaneiro. De xaneiro, sí. Como xa tivemos outro pleno. Ese estaba eu. Bueno, pois comenzamos o pleno ordinario do mes de xaneiro. Bueno, antes de nada, dar a benvida ao público. Por outro lado, informar, antes de proceder á votación da acta, que hai un erro na mesma, non sei se dieron conta ou non. No aprobación da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por servizos de recollida de residuos sólidos, pon que o asunto foi aprobado por 8 votos a favor, incluindo 6 votos do PP, e non son do PP, son do PSDG, e 6 votos en contra do Partido Popular, a favor con 6 votos de PSOE, Democracia Ourensana e Partido Galego. 6 en contra do Partido Popular, é un contrasentido que pon a propia acta, entón que o saben que xa se rectifica. Por lo tanto, non sei se hai algunha outra consideración que facer sobre a citada acta ou non. Don Ramón? Daniel? Bloque? Certo. Partido Popular? Non. Entón votamos a acta en cuestión. Votos a favor? Abstencións? Ben, pois pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 9196, aprobación de cifras de poboación do 24. Teñen vostedes un informe de estatística do Instituto Nacional de Estatística no que se indica que a poboación de Barbadás a 1 de xaneiro dese ano, é dicir, de hai un ano, era de 11.176 veciños e veciñas. Non sei se queren facer algunha declaración, comentario ou intervención sobre o mesmo. Don Ramón? O Bloque Nacionalista? Sí, mira, a variabilidade que figura aquí pode ser debida por as persoas que estaban do convento das Monxas aí en Sobrado. No, a variabilidade aquí hai un informe municipal, do padrón municipal, que nunca coincide co dato de estatística, porque basicamente, porque hai persoas que se dan de alta a final de ano e xente que ten en curso a súa alta ou a súa baixa, e polo tanto tamén ocorre o mesmo no outro sentido, é dicir, peticións que están de outros concellos ou persoas que se trasladan a outro concello e en Barbadás está cursada a baixa, pero no INE ainda está en curso. Entón, basicamente, esa a razón. O Partido Popular? Alguna intervención do Partido Popular? Sí, bueno, boa tarde a todas e a todos os compañeros de corporación, público asistente e persoal funcionario desta casa. A ver, totalmente de acordo cos datos, ca información que se nos está a trasladar nesta tarde sobre o censo a 1 de xaneiro de 2024. O que sí debíamos reflexionar, si é algo que temos que recalcar, é que Barbadás, sendo un concello limítrofe do noso status e ámbito, non terminamos de despegar en canto a empadroamento. Por moita campaña que non está sendo efectiva e por moito que nos empeñemos a intentarlo facer como está facendo o grupo de goberno. Dende o Grupo Popular sí que, como xa trasladamos outras veces neste sentido, tiñamos a solución para que Barbadás aumentara a poboación como está facendo ou como están facendo outros concellos limítrofes, véxase Pereiro, véxase San Cibrao. Este aumento de poboación redundaría en máis financiación por parte das administracións. Entón, é algo que o fago e o traslado hoxe en maneira de reflexión para que todos nos poñamos un pouquiño as pilas neste sentido e que si fagamos un pouco esas actuacións e buscar esas formas para aumentar o censo. Sabemos que hai moitísima xente que está empadroada noutras localidades e está usando servicios de Barbadás. Entonces, creo que a liña a seguir neste eido debería ir pensando nese tipo de poboación, como podemos captala e como podemos ganar poboación e financiación ao mesmo tempo. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, don Manuel. Ten a palabra, tenente alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, decir que agora mesmo, aínda que non hai activa ningunha campaña de empadroamento, houve varias campañas, tuveron un éxito relativo, non é tan doado. Non é tan doado impulsar a poboación a que se empadrone.
non lle acaban de ver os beneficios fundamentalmente porque no mesmo núcleo familiar, como todos ben vostedes saben, unha persoa está empadronada en Barbadás e a outra persoa está empadronada en algún concello da Baixa Limia, ou incluso en Ourense, ou incluso na cidade de Ourense, ou incluso en Toén. É a tónica habitual, porque entre outras razóns, para ir ao colexio de Toén, imagínese, pois ten que estar unha das persoas empadronadas, e bueno, e así sucesivamente. Entonces, o que fan as familias é unha casuística que é moi difícil de atallar, é empadroarse cada membro, pois o marido, a esposa ou as parellas en diferentes municipios. Eso é sí. Seguiremos traballando para captar esa poboación, para que saiban dos beneficios. En moitos servicios sí que se exixe estar empadroados fundamentalmente, por exemplo, imagínense servizos dirixidos aos menores, pois os menores teñen que estar empadroados. É un dos pais, evidentemente, pero a lei, e de eso sabe o mellor máis o señor alcalde, a lei non pode obrigar a unha persona a empadroarse. Sí, oblígate a empadroarte no municipio onde pasas máis, onde tes un maior tempo de vecindade administrativa, pero é moi complicado. Nos seguiremos traballando, evidentemente, as principales razóns polas que Pereiro e San Cibrao, e así vai xurdir despois en posteriores debates, aumentan de poboación porque desde a Diputación se está insuflando diñeiro a eses municipios. Eso sabémolo todos, vémolo todos os días nos xornais, como dice o compañeiro Ramón Padrón. Entón, ao insuflar diñeiro, pois anímase máis a poboación, hai máis servizos, hai máis actividade a prol de estar neses municipios por as razóns que sean, sobre todo porque hai máis dinámica económica, porque hai máis insuflamiento de diñeiro e porque o Partido Popular aquí non está invertindo porque non está gobernando, entonces non hai interés para que a Deputación lle inxecte diñeiro a Barbadás. Moitas grazas. Sí, xa que entramos neste debate, nos queríamos deixar clara a nosa análisis por o que este Concello non segue medrando. En primeiro lugar, por os elevados precios para comprar hoxe unha vivenda, estou falando do caso da Valenzán, unha vivenda nova. Por lo tanto, que a xente busque máis o aluguer que a compra de vivendas novas, porque senón pois todo o que está por construir na Valenzán estaría xa executado. E a outra eiva que ten este Concello é un plan de urbanismo que necesita unha reforma urxente, porque, como saben vostedes, nas aldeas do Concello, nas parroquias do Concello, hai moitas zonas que teñen os servizos básicos, pero non se pode edificar. Por lo tanto, eso é unha eiva que temos e fixaría máis poboación do rural. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Don Daniel? Sí, un pequeno análisis como fixeron outro. Benvidos a todos os membros da corporación e os veciños que nos acompañan hoxe. Nada, un pequeno análisis tamén. É certo que hai moitos, como ben dixo a teniente alcalde, hai moitos veciños e veciñas que se aproveitan desas, digamos, vacíos administrativos para dentro do núcleo mesmo familiar, pois, cada un estar censado nun concello. E hai que lembrar que tamén hai unha responsabilidade da poboación tamén, é dicir, a poboación ten que ter esa responsabilidade de sentirse propia dunha entidade poboacional como é a nosa, e, en este caso, a legislación obriga, din así, o artigo civil, o Código Civil, perdón, lembro perfectamente, porque cando celebramos bodas aquí, dice que os cónyuxes están obrigados a vivir xuntos. Isto é algo que dice o Código Civil, co cual a legislación xa obriga as familias a estar empadroadas xuntas na súa residencia habitual. Co cual, non sei como se pode controlar eso, porque tamén ten que haber unha labor de control. Eu lembro que está aquí a concelleira Ana Peleteiro, hai moitos anos, haberá 20, 25 anos, pois houve unha campaña de empadronamento do Concello de Bordás e ela con outros compañeros visitaba as casas para levar a cabo un censo máis ou menos realista do que había. Daquela sí que ese tipo de non sei se era por algunha campaña do Ministerio ou algo, pero sí que levou beneficios a hora de empadroar, porque aquelo había sido un éxito. Non sei hasta que punto se pode controlar eso. A nivel servicios, pois temos unhos servicios que son envide de moitos outros concellos, pero efectivamente, como a legislación tamén non permite,
non permite, e temos os últimos exemplos da taxa da piscina, da taxa das escolas deportivas e demais, que non se pode facer diferencia entre empadroados e non empadroados, aínda que algúns concellos contrarios a cumprir a normativa, pois sí que fan esa distinción, pero hai un montón de sentencias, hai jurisprudencia ao respecto que nos impide facer diferencia entre empadroado e non empadroado. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Quen intervén de vostedes? Don Serafín, por favor. Nada, boa tarde a todas e a todos. Nada, simplemente facer unha pequena reflexión en relación co que tamén están comentando os distintos portavoces municipales en relación con este tema e que, bueno, de Robenegasi entendemos que efectivamente hai que continuar con estas campañas de empadroamento que realmente permitan pues, que a cifra de poboación censada se asimile cada vez máis a poboación real que vive en Barbadás. E si, desde logo, a ver, é certo que nós temos pues, os servizos públicos que temos unha serie de déficits tamén importantes ao respecto de determinadas infraestructuras que poderían por a Barbadás aí en primeira línea e que hoxe pois non estamos en esa situación, vexase determinadas infraestructuras, servizos que hoxe non temos, vexase instituto de secundaria, vexase pois un centro de día, vexase unhas piscinas climatizadas, vexase unha serie de cuestións que das que carecemos e que iso realmente tamén pois pode facer que haxa poboación que non, que realmente pois deixen xa a Barbadas un pouco de lado ao respecto e se podan instalar en outro tipo, en outros concellos con mellores servizos. E, bueno, despois, ainda que eso vou non guardar máis para outra intervención, si é certo, porque me atraigo para outra intervención, si é certo que as políticas do Partido Popular ao respecto de das subvencións, sobre todo as subvencións nominativas e o grado de, digamos, dar ese diñeiro dun xeito discrecional aos concellos de determinados cores tamén pois, poden facer efectivamente que outros concellos que non están gobernados por a azul marina deles, pois, lóxicamente podan non estar a ese nivel de recibir determinado tipo de subvencións. Bueno, pois xa digo que isto o vou deixar porque o traigo para outra intervención. Nada máis, continuar cas campañas e adiante. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. E grazas, señor alcalde. Bueno, máis alá de o que acabamos de explicar dentro do grupo do Partido Popular sobre eses requisitos que se deberan ter en conta por parte do goberno para aumentar estas cifras e atraer poboación para que medre o noso censo e a financiación, non podía ser menos pola súa parte de culpar sempre a mesma administración. Por un lado dicen que as deputacións deberían desaparecer, que non deberían existir, e, por outro lado, sempre recurrimos, cando as cousas se fan mal desde o grupo de goberno, requerimos a Diputación que nos axude. É totalmente incongruente. Plan de urbanismo, coincido con vostede, señor Padrón, que o plan de urbanismo xa van sendo horas de que o toquemos, pero 10 anos de goberno do Partido Socialista e nada se fixo ao respecto. E despois outra cousa que acaba de comentar o señor Xarín Núñez do Bloque Nacionalista Galego, fala de subvencións nominativas de cor azul. Non sei se sabe, ou polo menos vostede conta que a mesma información que temos nós dentro do Grupo Popular, de que o maior volume de subvencións que outorga este Concello son nominativas. Se non faga os cálculos, colla os orzamentos, mire o número e aportacións de subvencións, a maioría da cuantía en cartos vanse en subvencións a dedo nominativas. Vale, esa é a realidade, así que demagoxia desde esa banda pouca. Vale, grazas. Grazas a vostede, don Manuel. Ben, vou empezar por varias cuestións. A primeira, vostedes saben perfectamente que o Concello, este goberno, elaborou dúas campañas, unha centrada en vídeos, que explicaban as avantaxas que tiña este Concello para censarse, e que, ademais, eran reais, e, por outro lado, unha campaña tamén informativa con dípticos tamén sobre esas avantaxas. Servizos, o Concello de Barbadás creo que se pode comparar con creces e gañar con creces a calquera dos concellos da contorna, a calquera. Que si é certo que poden faltar algún servizo, pero que non é achacable a este goberno, desde logo. Estamos falando, por exemplo, do Instituto. O Instituto estivemos buscando, estivemos reunidos o grupo de goberno coa Xunta de Galicia non hai moito tempo e non atopamos un lugar acaído para crear ese instituto. Son mínimo 10.000 metros cuadrados. Non os hai.
Ese foi o plan de urbanismo que deixou o Partido Popular no seu momento. É a especulación que realizou o Partido Popular o solo no noso Concello. Se houberan deixado un espazo habilitado que lle fora válido a Xunta de Galicia, que lle fora válido, insisto, porque o que vostedes, Partido Popular, non me refiro a vostedes persoas, refiro a vostedes Partido Popular, deixaron, e no que se colocou supostamente a primeira pedra, a Xunta de Galicia non acepta. Ainda que no seu momento veo aquí o conselleiro a colocar a primeira pedra. Por outra banda, Barbadás é un lugar atractivo. É certo que os prezos subiron neste Concello. Moito. É unha cuestión, evidentemente, que está vencellada a demanda polo feito de estar ao carón de Ourense. Pero si comparamos os tributos que se pagan neste Concello e os que se pagan en concellos da contorna, sin ir máis lonxe, falo do IBI, falo do IBI do Imposto de Circulación de Vehículos, que son os dous tributos que máis ingresos representa para o Concello, somos o Concello que ten o tipo impositivo máis baixo do IBI. O máis baixo, non hai ningún que se lle achegue. Creo lembrar que, por exemplo, non sei se é San Cibrao ou Pereiro ten o 0,57 e nós temos o 0,40. Teño eu aquí a listaxe. Entón, motivo polo cal a xente non se empadroa? Pois probablemente habería que facer cumplir o que é o Código Civil. Non sei se o Código Civil prevalece administrativamente sobre outro tipo de legislación. Non sei realmente si é legal que contrastemos e obriguemos as familias a que se empadroen no mesmo lugar. Non sei se iso invade a súa protección de datos. Non o sei. É complexo, pero é certo que aquí en Barbadás hai residindo moita máis xente, moita máis persoas das que realmente corresponden por censo. É complexo, o asunto é moi complexo, pero non queda, evidentemente que non queda polo feito de non facer campañas, de non intentar asesorar aos veciños e veciñas co tempo. Bueno, remato na próxima intervención. Don Ramón. Xa se acabou o debate. Sí. Claro, acaba de remataches a última xa. Por exemplo, falan de outros concellos. Sí, hai carencias, como en todos os lugares. En ningún concello falta por atender servizos. Sempre hai algún que crear. Pero Allariz ten o 0,60 de IBI. Se nós tiveramos o 0,60, pois igual recadábamos 1 millón de euros máis cada ano. Estamos no 0,40. Verín o 0,55. Isto teño reiterado máis veces. O Carballiño está no 0,54. Ribadavia perto do 0,56. Xinzo no 0,59. O Barco no 0,62. E falo de concellos de dereitas e de esquerdas, do PP, do Bloque e socialistas. San Cibrao está no 0,47. Toén no 0,50. Tímolos aí ao lado. Amoeiro no 0,50, Celanova no 0,60, Pereiro no 0,60, volvo a repetir, 1 millón de euros mínimo de ingresos para o Concello de Barbadás se tiveramos o tipo impositivo do IBI no 0,60. Barbadás no 0,40, único que se já chega ao tipo impositivo de Barbadás é a capital, que está no 0,45. Se subíramos o IBI hasta este extremo, empadroaríase novos veciños e veciñas en Barbadás? É un reclamo adicional. Ao millor hai nos que subir en algún momento, pero agora mesmo está neste tipo. Sería un reclamo? Non. O que si é o servizo que temos, a proximidade á capital, a EIVA, pois probablemente aumento de prezos. Aumento de prezos é que aquí sí que hai que recoñecer que a Xunta de Galicia non está cumplindo a lei de vivenda aprobada polo Congreso dos Deputados. Igual que a maior parte dos gobernos do Partido Popular a nivel autonómico. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao terceiro punto de orde do día, que é a moción do Partido Popular para solicitar a sustitución do solo do Centro Social de Sobrado. Ten a palabra a súa voceira ou voceiro. Buenas tardes a todos y a todas y al público asistente.
A solicitude desta moción responde a unha demanda veciñal expresada de forma clara e contundente o martes 10 de decembro no local social do Fidalguiño, e no cal o Partido Popular comprometeuse a buscar financiamento nas distintas administracións. La Asociación Voces e Cordas e Porta da Cadea, ambas de Sobrado do Bispo, convócanos a ese día debido ás obras de reforma da antiga Escola de Sobrado, local que desde hai 40 anos emprega a Asociación Voces e Cordas como sede social e tende o coñecemento de que no proxecto da reforma non inclúe a renovación do piso. O 2 de outubro de 2023 aprobouse en pleno a rehabilitación cun orzamento de 151.957 euros mediante un fondo de cooperación da Xunta de Galicia. Na cuberta renovarase a cubrición e sustituirase parcialmente a estrutura soporte. As fachadas contarán con unha nova carpintería, cámaras e illamento, renovando a fontanería e o saneamento, así como a electricidade e a iluminación. O cambio do solo non está recollido no proxecto. O solo de madeira da antiga Escola de Sobrado, debido á súa antigüedade e desgaste polo uso, presenta un desnivel considerable. Este problema non só afecta a estética do espazo. É fundamental resaltar que esta situación contradí os esforzos realizados para mellorar a accesibilidade da escola. Coa súa sustitución, os veciños e usuarios do centro social beneficiaránse dun contorno completamente renovado e seguro desde o primeiro día. Unha actuación adecuada do solo prolongará a súa vida útil e reducirá os custos de mantemento a longo prazo. É crucial que esta obra se realice no momento que terminen as obras de accesibilidade. Desta maneira, os veciños poderán desfrutar dunhas instalacións desenvolvento das actividades e optimizando os recursos municipais. Na reunión do día 10 de decembro, o Partido Popular adquiriu o seu compromiso diante do Grupo de Goberno e dos veciños de Sobrado. Hoxe, día 13, traemos a este plenario o compromiso da Deputación de subvencionar a obra por importe de 30.000 euros, cifra que achegou a aparelladora do Concello na reunión. O acordo sería instar o Grupo de Goberno a solicitar a subvención á Diputación por importe de 30.000 euros para sustituir o solo do Centro Social de Sobrado, a antigua escola. O Partido Popular, ainda me queda tempo, non, señor alcalde? Sí. Vale. O Partido Popular nesa reunión, dous veciños estaban aquí, a presidenta da asociación e o presidente da Porta da Cadea, da outra asociación, foron quenes de a toda a corporación de invitar para esa reunión, para saber si realmente se podía añadir arreglar o suelo da escola. O Partido Popular nese día, e despois de todo o que ali vimos, oímos, comprometeuse e a semana seguinte desa reunión o que fixo foi buscar nas administracións, tanto na Xunta como na Diputación, intentar buscar esa subvención, ese diñeiro para poder, como ben Ten dixo... que rematar, doña Chelo. Sí, pero digo que ten que rematar, que van 3 minutos 14 segundos. Perdón, nada, continuo na segunda, non hai problema. 5. Son 5 que é o ponente, sí. Sí, son 5 minutos. Prosiga, por favor. Como preguntou antes, entón, por eso. Ten 2 minutos, 1 minuto e 40 máis. Pero preguntou vostede antes se lle quedaba tempo. Pois, eso, tes 2 minutos 40 máis. Empezamos de novo. Lo que decía, paso a hablar en castellano. Lo que decíamos en esa reunión, la aparejadora dijo bien que no se podía hacer paralelamente lo que es la obra, sino que tenía que terminar esa subvención y ya continuada, hacer la siguiente obra. Entonces, lo que hicimos es hablar con el presidente de la Diputación. Él se comprometió que realmente ahí sí que tiene que ser el Concello y no el Partido Popular, que lógicamente no está gobernando en este Concello, sino el Partido Socialista, el que pida, o bien a través del Cooperou o a través de una subvención directa, yo creo que la aparejadora en su momento en la reunión, si no me equivoco, andaba entre 23 o 26.000 euros, no recuerdo exactamente. Nosotros redondeamos la cifra 30.000 para que esa obra, en el momento que termine la de la subvención de la Xunta, que esta comience cuanto antes, si el grupo de gobierno está bien a pedir esa subvención, para que realmente los vecinos de Sobrado
continúen su actividad terminada ya la segunda, que sería el cambio del suelo, para que realmente, pues no sé si son, tampoco soy técnico, si son 2 o 3 meses lo que es cambiar el suelo, pues que ya la actividad se inicie pues en septiembre, que eso sería pues lo ideal para los vecinos y para en ese momento pues la asociación Voces e Cordas, que son realmente los que están usando el local. Nuestro compromiso está adquirido y de hecho cuando tuvimos esa reunión con los vecinos de Sobrado, estábamos la corporación, el alcalde estaba a mi lado y bueno, yo sinceramente me comprometí, le dije que... Agora sí que ten que rematar. Ya termino. Xa excedeu o Nos tempo. comprometimos a que realmente pues buscar esa solución para los vecinos de Sobrado. Continúo en la segunda, señor alcalde. Moitas grazas, doña Chelo. Don Ramón, Sí. danos o turno de palabra. Moitas Vostede sí que gracias. ten 3 minutos. Vale. E vostede, perdón. Ter que correr de caracho. Vaya por diante que na reunión, vamos a ver. Isto aprobouse aquí por maioría absoluta, menos eu que votei en contra. Pero votei en contra porque nos metíamonos nun crédito para financiar unha obra que non era para nós prioritaria. Non porque fora o local de Sobrado. Xa dixemos ali na reunión diante dos veciños que se a obra fora a Escola de Piñor, votaríamos o mesmo. Pero os 16 que votaron aquí a favor, ningún preguntou polo proxecto, empézase a obra e de repente aparece que non vai o chan. E eu na reunión aquela en Sobrado, os veciños tamén non sabían ninguén. Eu preguntei de onde saliu o do chan e ninguén contestou. Iso é o que hai. E agora ven aquí pormenorizadamente todo o que se vai facer ali e vostedes que votaron aquelo que nos metimos nun crédito, que afortunadamente despois non houve que pedir, non se preocuparon de ver o que iban a facer ali naquela escola. Tivo que ser nin os veciños, unha mau oculta que foi a que dixo unha vez empezadas as obras, cuidado. Non sei con que finalidade, para meternos en máis gasto ao Concello. Pero bueno, e que hai algo novedoso nesta moción do PP, que é que agora vostedes gobernan desde a Diputación. Ou seja, este goberno aprobou meter a luz desde o cruce de Parada á rotonda de Piñor, e daquelas, creo que doña Chelo estaba na Deputación como deputada, e non pediu unha subvención á Deputación para meter a luz ao resto do tramo, cando sabía que era unha demanda urxente e moi necesaria. E, sin embargo, ahora aquí vamos correndo, deprisa correndo, e conseguimos unha subvención da Deputación. Pois xa hai tempo que podían facer esa política que parece que van a empezar a facer agora con estas mocións. Moitas gracias. Ten 40 segundos, Vale. don Daniel. Benvido sexa por parte da Diputación do Partido Popular e todo o que sexa cooperación con este Concello. Eso vaya por diante. Bueno, como ben argumentou o compañeiro Ramón, que argumentou moi ben, bueno, eu sí que me tomei daquela sí que me tomei a molestia de, non é molestia, senón o traballo de concelleiro, que mirar o proxecto. De feito, miro todos os proxectos de todas as obras que entran aquí, máis ou menos pormenorizadamente, porque evidentemente non son técnico na materia. Pero, bueno, dou por feito, cando vexo un proxecto, dou por feito que está elaborado por parte dun técnico competente, e ese técnico competente que elabora un proxecto, pois, ve as carencias e necesidades da obra que se vai a cometer. Tamén, valga a redundancia, que aquela aprobación aquí a pleno que se fixo daquela obra, pois era destinada a un obxecto concreto e, ademais, era unha subvención, era uns cartos finalistas, vale. Ben, partindo desa base, bueno, pois chegamos á situación que estamos agora, que evidentemente, bueno, sigo na segunda, vale, gracias. Ben, desde o BNG, en relación con esta moción que presenta aquí o Partido Popular, bueno, vou reiterar a petición que fixe na comisión informativa da semana pasada, de que dado que o BNG tamén trae unha moción similar tamén, onde se pide, pois, con un formato distinto, pero se pide un mesmo obxectivo a, digamos, unha reforma integral, que se reforme tamén o piso desta antigua escola, e unha moción que despois defenderemos aquí. Solicitamos que se fixera unha, bueno, a posibilidade de facer unha
un debate conxunto de ambas mocións, inda que a votación fose por separada, como se fixo en outras ocasións, tanto aquí como en outras institucións, que, a ver, é o máis áxil, por decir así. É dicir, en vez de ter 5 e 3, pois pásate a 6 e 4, pásate o que a secretaría que era, digamos, a presidencia que era dispor de tempos, e aforraríamos tempos porque se poderán despois, aínda votando por separado, pois debatir conjuntamente, porque ao final o motivo, como digo, era o mesmo, non? O Partido Popular rexeitou esta cuestión e, entón, polo tanto, pois estamos en estas cuestións, non? Pois debullando pois, a moción que hoxe nos presenta aquí o PP. E aínda concordando pois, co fondo da cuestión que nos ocupa, porque, como ben digo, despois no punto sexto, pois ven esta moción, repito, do BNG, e que, polo tanto, pois, na propia moción explicarei máis polo miúdo pois, as propostas que traemos aquí, que a nosa iniciativa política. Xa digo que, concordando co fondo, así que non concordamos, por exemplo, na exposición de motivos con algunhas cuestións que plantexa o Partido Popular cando di que é crucial que esta obra se realice no momento que terminen as obras de accesibilidade. Desta maneira, os veciños poderán disfrutar. Bueno, nos entendemos, e de feito na nosa moción así o vamos a reflectir, que non hai por que agardar nada. Tampouco son técnico na materia. Non sei se se pode estar simultaneamente levantando un tellado, reformando unha parede e facendo piso. Pero sí que se poden articular sistemas, e despois o explicarei na moción do BNG, para que estes traballos se fagan dun xeito paralelamente no tempo, de maneira de que non se dilaten as obras, non estar esperando a que rematen ca envolvente para despois contratar a reforma do piso e botar un ano máis con obras. É dicir, eu creo que as cousas podense fazer de outra maneira e explicarei máis na defensa da nosa moción. E, bueno, entendendo que, pois eso, o Partido Popular negociou, como ben explica a súa portavoz, na Diputación para adquirir este compromiso, por eso traen esa moción aquí. Sí que, efectivamente, é un importe, tamén o dixo a portavoz do Partido Popular, e nós tamén o manifestamos, que nesa asamblea veciñal a propia aparelladora falara dunha cifra que non chegaba a este importe dos 30.000 euros. Ten que rematar, don Serafín. De acordo, remato na segunda intervención. Gracias. Moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, como ben dixo Ramón Padrón, este proxecto veu a pleno, aprobouse, que creo que co voto en contra de él ou abstención, evidentemente naquele momento nadie pediu información sobre o asunto. Foi un proxecto consensuado coa Asociación Voces e Cordas. Falouse dun proxecto que afectaba pois a accesibilidade, o acceso á cuberta aos baños, a facer un baño con mobilidade para persoas con mobilidade reducida, afectaba a fachada, a toda a envolventa, afectaba a cuberta, tamén unha reforma integral, e non só ibas a intervir en uns puntos concretos, como así se acordou cos veciños. Bueno, pero todo isto era unha historia cun guión que no último momento o director de cine debeu no cambiar, un director de cine na sombra, debeu no cambiar no último momento e intentar impoñerlle aos veciños, aos concelleiros, á oposición, un batiburrillo que, bueno, que penso que en democracia non deberían pasar estas cousas e ademais nun concello de 11.176 habitantes onde todos nos coñecemos e todos podemos falar dos asuntos sin ter que revolucionar a unha asociación que naquel momento, eles o poden dicir, que algúns deles están aquí, consensuouse un proxecto con eles. O do suelo foi un invento a posteriori, un cambio de guión. Bueno, la mano en la sombra. En suma, a propia técnica municipal, xo dixo nesa reunión, expuxo que o suelo estaba en perfectas condicións e que se podía deixar así, inda que nun futuro que se podía reformar, porque, evidentemente, se os veciños queren esa reforma, pois vaise facer. O Partido Popular colleu guante, conseguiu, e benvido sexa este financiamento, como decían antes, podía ter conseguido durante moitos e moitos anos, nos que se nos leva dando esmola dende a Diputación, pero, bueno, conseguiu unha hora 30.000 euros para unha subvención nominativa. Non vai no cooperou, evidentemente,
porque esas horas están prácticamente pechadas, entonces vai nunha subvención nominativa que conseguiu o Partido Popular e que hoxe, a través desta moción que presenta o Partido Popular, vaise propoñer á Deputación, vaise solicitar para que así se faga, como se fixo con outras subvencións e con outras peticións de melloras en outros puntos do municipio que non parecen ser tan queridos por esas sombras, por eses poderes na sombra, como pode ser, como dicía Ramón, a mellora da iluminación nun lugar tan céntrico e tan nuclear como pode ser a Finca Fierro e Parada. Eso afecta a outra parte do Concello e a veces, digo con un toque de humor, isto empeza a aparecer Villa Arriba e Villa Abajo, pero bueno, vámoslo tomar con seriedade, evidentemente sí que se vai ter en conta, pero nunca se falou de cambiar o solo do local social. Un técnico, Adolfo de la Rúa, un técnico reputado, fixo un proxecto impecable no que se interviña, no que era necesario e prácticamente era unha rehabilitación integral. Moitas grazas, continuo despois. Moitas grazas. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Ten 3 minutos agora. Bueno, la verdad que lo que voy a empezar por usted, señor Sarín, no quise meter las dos mociones, aunque luego se votaran cada una por sí, porque realmente usted lo hace de forma simultánea, lo que es el arreglo, o sea, según su moción, lo leo aquí, insistimos en la importancia de que la reforma se realice de forma simultánea y yo lo que me baso es en lo que la aparejadora nos explicó al Grupo Popular, de que no se podía hacer conjuntamente. Entonces, a ver, yo no soy técnico, realmente para los vecinos sería lo mejor, pero ella en esa reunión bien dijo que tenía que ser al terminar esa subvención. Entonces, por eso nosotros vimos que la moción suya y la nuestra no eran iguales, ¿vale? Entonces, un poco nos basamos en lo que la técnico dijo en esa reunión, que tenía que ser, bueno, que se podía pedir la subvención si realmente era así, ya tener todo adecuado para en el momento que terminara la primera subvención de la Xunta ya continuar con el arreglo del suelo para que los vecinos pues cuanto antes puedan acceder y ya disfrutar de las actividades en ese centro. Yo lo que dice la señora Morenza, la señora teniente alcalde, mire, yo no sé de qué hablan de un director de cine, de una mano en la sombra, de una mano oscura, yo no sé a qué se refieren. Yo recibí por la asociación un correo electrónico donde al Partido Popular se le invitaba al día 10 de diciembre a acudir a una reunión con toda la gente, todos los compañeros de la corporación, todos los partidos políticos que aquí estamos, y así lo hicimos, pero yo, una mano negra, no sé a qué se refieren. Eso ya se lo explicarán a los vecinos o si quieren explicarlo aquí, porque a mí lo que se me comunicó es eso. A ver, el Partido Popular, cuando ven los proyectos, realmente si hay algún problema, nos lo comunican los vecinos o si en ese momento, pues a ver, los proyectos, sí que tenemos el proyecto, pero realmente era una subvención de accesibilidad y nosotros realmente si el suelo se iba a arreglar o no, pues la verdad que no nos hemos fijado. Claro que tenemos el proyecto, pero realmente esto surgió cuando las dos asociaciones se ponen en contacto con toda la corporación de este concello. Nosotros estamos para que los vecinos cuando nos piden ayuda dársela y lo que ha hecho el Partido Popular, sigo reiterando y dar gracias al presidente de la Diputación en este momento, Luis Menor, de que en el momento de que esa semana le comenté el tema de lo que estaba pasando, al momento dijo lo que necesiten, pero bien sabéis que realmente el grupo de gobierno es el que tiene que pedir o bien la subvención directa o si no, la nominativa, o si no, pues meterlo dentro del Plan Cooperou. El Plan Cooperou se aprobó, estamos ahora en el periodo que tienen que presentar hasta el 21 de enero, si no me equivoco, hasta finales de enero, los proyectos que van a hacer con el dinero, sí, ya termino, con el dinero que va a entrar del Cooperou. Por eso nosotros decíamos, o bien a través del Cooperou, una subvención nominativa, nada más. De tempo a meu compañeiro. Miren, agora cando aprobemos un proxecto dunha estrada, pois van a protestar os veciños porque non lle damos 10 metros máis.
que a estrada sigue igual, non hai buratos, porque o chan no proxecto técnico estaba, según explicaron a aparelladora, que se podía cambiar, pero que estaba perfectamente utilizable. Entonces, vamos a darlle, van a pedir ou xuntar os veciños todos que 10 metros máis a estrada, porque hai uns veciños máis ali que piden, no, 10 metros máis para aquí. Entonces, vamos ir ás asambleas, despois vimos aquí, despois vai ir o Partido Popular á Diputación, conseguiron a subvención da minería. Gracias. Xa que está de boa recepción a Diputación e demais, pois teño aí algunhas sobrinhas que hai pendentes por aí, si teñen vostedes saben transmitirllas a presidente da Diputación, xa que está de ben gracia. Evidentemente, Sobrado é a terceira parroquia de importancia aquí no Concello de Bardás, ben merece, bueno, pois, esa actuación, aínda que concordo un poquinho con Ramón no sentido de que bueno, pois as decisións tómanse por parte do Grupo de Goberno neste plenario, escoitando os veciños, por suposto, pero bueno, cando a señora teniente alcalde se refería a Magna Sombra non era vostede, señora Chelo, non era vostede. Pero sí que é certo que mobilizar os veciños está ben, hai que escoitalos, pero, como ben dixo Ramón, eso de cando veña un veciño e lle pide 10 metros máis de estrada, pois tampouco podemos sucumbir a todo eso, porque entón gobernamos a golpe de petición veciñal. E cando se goberna, pois gobernase un pouco tomando as decisións por parte dos representantes veciñais. Con respecto á cuestión técnica, tanto o que dice o portavoz do BNG de artellar as obras simultaneamente ou sobre o precio, pois unha vez que se faga, eu entendo que isto responde a criterios técnicos e eses criterios técnicos pois acabarán redundando nunhas cifras concretas, aínda que a aparelladora pois falou de unhas cifras estimadas. Porque non é só levantar esa madeira que hai agora, senón trátase dunha actuación moito máis profunda, e isto hai que explicarlo na veciñanza tamén. É unha actuación moito máis profunda. É unha actuación que non é só cambiar esa tarima que hai aí, senón de que incluso hai que tocar nos cimientos e afondar no tema das humidades que hai ali. Nada máis, moitas gracias. Bueno, remato un pouco na intervención anterior e despois vou puntualizar alguna cuestión dos distintos portavoces que acaban de intervir. A ver, bueno, que sí que efectivamente o Partido Popular negocia ese compromiso do presidente da Diputación para que o Concello pide esta subvención e que, bueno, entendemos eso, que superior tamén, según a información da aparelladora ao respecto do que ela entendía tamén nesa propia Asamblea Vecinal celebrada en Sobrado no mes de decembro, do que consistiría do importe total que poderá consistir a reforma dese piso, que como vendía o portavoz de Democracia, pois, efectivamente, sería unha reforma integral que permitiría, pois, habría que levantar todo, afianzar ben, hormigonar e, finalmente, colocar ao firme o piso de madeira, tal e como está. Bueno, ao respecto do que diga un pouco, tal e como está, non, tal e como é a construcción. O que diga o portavoz do Partido Galego, bueno, que se o chan está ben, de que se a aparelladora dixo que o chan está ben, amén. Podes entender que o chan este. Ora, lóxicamente, pero ben non pode estar. Unha construcción que data do ano 40 do século pasado, de madeira, non pode estar ben. Está como está, pero non está ben. E eu non sei se vostede a coñece, pero supoño que a podrá visitar, tal. E non está ben. E desde o momento que depois esa construcción se tiren paredes medianeiras, se actúe sobre o envolvente, sobre as paredes, vostedes pensan que ese piso vai quedar ben? Non vai quedar ben. E cando no propio orzamento desa obra aí estaban adicados 700 ou 800 euros para quitar 4 ou 5 tablas que dunha esquina, é dicir, non é suficiente, é dicir, e se efectivamente na obra non estaba contemplado, porque no seu momento, nesa obra inicial, pois, cando se proxectou non se pensou en eso, e agora a veciñanza se o reclama, pois é de recibo plantexar esta cuestión que se trae aquí o Partido Popular e que despois defenderemos nós tamén. E bueno, nese sentido é como nos vamos a manifestar de inicio nesta moción. Gracias. A ver, hai que aclarar que por unha parte está unha licitación dunha obra que ten un adxudicatario e ten uns prazos de execución que está en base a un préstamo sen intereses. Entonces ese asunto veu a pleno, aprobado maioritariamente por todos os grupos,
Entonces, esas obras teñense que executar nese prazo, dentro dese marxe de prazo de execución. E outra cousa é o que vamos a solicitar agora, que é unha subvención nominativa que non forma parte do Cooperou, porque no Cooperou hai unha contía destinada a Barbadás, que está así establecida, e non entran as subvencións nominativas. As subvencións nominativas son unha financiación a maiores que a Diputación distribúe entre os diferentes concellos. Entonces, si o cambio do solo se vai a incluir nunha subvención nominativa, pois todo isto hai que esperar a unha modificación de crédito que normalmente se fai en marzo, logo a Deputación notifica ao Concello pois que se concede esa subvención e todo iso ten uns prazos. Ao mellor non coincide cos prazos do Plan Cooperou, que creo que é a finais ou a mediados de novembro. E ao mesmo tempo non é que sean cuestións técnicas as que impidan que as dúas obras se desenvolvan ao mesmo tempo, é que son cuestións xurídicas. Non pode haber dúas empresas traballando no mesmo lugar, é incompatible xurídicamente, contractualmente e a todos os niveis. E aparte que o diñeiro non vai chegar dentro deses prazos que todos que esperamos. Non, o diñeiro non é que Consuelo Obispo pida o diñeiro a Luís Menor e Luís Menor o mande por correo exprés. Non, chegará cando chegue, chegará en marzo, chegará en abril, chegará en maio, non se sabe, e despois hai un tempo para executar. Menos mal que é unha obra menor, entonces os prazos e a adxudicación pois é máis sinxela e a execución tamén é máis sinxela. E máis que nada aclarar eso e aclarar sobre todo que non é que consiga unha subvención nominativa para incluir un Cooperou. O Cooperou é unha cousa e as subvencións nominativas son outra. Moitas grazas. Nada, como tengo tiempo después en la moción que presenta el BNG, pues seguiré un poco aquí explicándole al señor Padrón y al señor Daniel Rey, pues por qué votaron en contra, porque hay una serie, todo lo que es para Piñor, el pueblo del señor Padrón, amén Jesús, pero todo lo que es para los demás pueblos, pues hay. Así votó en su momento 16 personas, votamos a favor y una en contra. Eso es lo que tiene que saber el pueblo de Sobrado, que este señor ha votado en contra de ese arreglo. Nada más. Gracias, señor alcalde. Moitas grazas, doña Chelo. Bueno, creo que a intervención final e, por tanto, vou me playar un poquinho máis. Mire, vostede agora, como ben dixo don Ramón Padrón, fixo unha xestión a efectos de conseguir esa subvención para este local social de Sobrado. Nos agradecemos esa man que vota, pero quero lembrarlle que cando se tratou de outros lugares, como por exemplo foi ao alumeado da estrada de Piñor a Toen, vostede non fixo nada. E máis, era diputada provincial, cousa que non é agora, e aparte deso, a Deputación sistemáticamente por escrito rexeitou-nos esa petición de subvención. Que estrano que agora, co novo presidente, ese rexeite convertuse nun sí. Bueno, non cambiou nada máis que o presidente. Non cambiou nada máis que o presidente. Pero, bueno, benvido sexa que agora tamén nos dirán a subvención para alumear esa estrada. Cando antes decían que non. E tamén houve outras subvencións, doña Chelo, que vostede, ou o Partido Popular, supostamente comprometeu que iba a conseguir na Deputación, ao final non chegaron a este Concello. Tamén foi noutra época, tamén o digo, na época do señor Baltar. Tamén. O señor Menor, eu confío nel. Así o digo, cando dá unha palabra confío en que a cumpla. De momento non demostrou o contrario. E aclararlle a doña Chelo tamén que non é unha subvención, é un préstamo. Vostede utilizou a palabra subvención e é un préstamo. E os veciños teñen que saber que é un préstamo. Un préstamo no que o Concello de Barbadás presentou un proxecto centrado na mobilidade e accesibilidade ao local social e que gañamos, porque era un proxecto ben feito, un proxecto conforme as bases da licitación. Da licitación non, conforme as bases da concurrencia competitiva. Entón, aí o Concello de Barbadás ten que pagar ano a ano 18.000 e algo euros, se non lembro mal. Sin intereses, todo hai que dicilo. Hai que dicilo. Pero gañouse precisamente porque era en concurrencia competitiva e centrada nunhas axudas que eran centradas na mobilidade. Polo tanto, no seu momento, cando se falou e se negociou e se estudiou ese proxecto, nunca ninguén se falou do chan. É certo. Que é necesario modificalo? Modificarase. Pero nunca se falou deso. Estou seguro que é así. E máis, falouse do tellado,
prácticamente non se falou de envolvente, falouse da accesibilidade, falouse incluso porque eu estaba presente nesas reunións, falouse incluso dun tabique. Que agora hai esa necesidade, ou xurde esa necesidade, ou ao mellor queda ben, pois o Concello acometerá esa posibilidade. Pero é certo que nós gañamos ese préstamo, insisto en préstamo, porque era un proxecto xusto, un proxecto acaído e un proxecto que se asustaba ás bases. Se ao mellor facemos un proxecto centrado nunha reforma integral, igual esa subvención ou ese préstamo, mellor dito, decaía. É algo que hai que meditar. O mellor decaía, porque o obxecto central das bases era a mobilidade. Era a mobilidade. E un concello, un goberno, perdón, ten que gobernar para todos os veciños e veciñas. E en Sobrado, igual que en outros lugares deste concello, ao mellor hai rúas que asfaltar, pois que ao mellor con 30.000 euros asfaltas unha rúa que beneficia a todos os veciños e veciñas. Que ao mellor beneficia a todos os veciños. E Sobrado debe valorar eso. Sobrado debe valorar todas as actuacións que se fixeron, que son o alumeado, que é de LED, cousa que non hai noutros lugares, 2 prazas que se arranxaron, diversos asfaltados, agora este local social, que ao mellor podía ir para outro, por exemplo, para reformar a antiga escola de Piñor, por exemplo, e vai a Sobrado. E falaba do Manuel, tamén, que o PP, falaba do Manuel do Partido Popular, que a maior parte das subvencións neste concello van nominativas. Mire, van nominativas porque hai unha que é moi grande. Punto. Pero neste concello, e se quere, nesa subvención pasamos a concurrencia competitiva tamén. Non creo que estiveran moi de acordo con eso, pero bueno, a maior parte das subvencións que se conceden neste concello son en concurrencia competitiva. E vostede sabe perfectamente que na Diputación a maior parte dos importes tamén van nominativos. Por iso, posteriormente, se poden facer modificacións de crédito, e senón non se farían modificacións de crédito. Entón, eu que agradezco é que sexamos obxectivos nas apreciacións. Sí que hai subvencións nominativas neste concello, pois son para colectivos que desempeñan e desenvolven unha única actividade que ten relevancia para o concello. Por exemplo, a Unión Deportiva Barbadás. Por exemplo, o Rally Mix. Pero todas as demais subvencións prácticamente neste concello son en concurrencia competitiva. Prácticamente. Que os importes poden ser superiores, que sumen máis diñeiro. As asociacións culturais van en concurrencia competitiva, as asociacións deportivas van en concurrencia competitiva, excepto Barbadás. E hai outras máis que van en concurrencia competitiva. Entón, creo que hai que ser xustos. Que o importe ao mellor é superior ao da concurrencia, ou da non... Sí, claro que sí, pero creo que hai que ser obxectivos. Hai que dicir que hai unha que leva moito diñeiro, que leva ao mellor tanto como levan todas as demais. Entón, hai que ser xustos. Eu volvo a dicir, este préstamo gañouse porque era unhas bases nas que se falaba de accesibilidade. Envolvemos. Ese proxecto para reformar tellado e envolvente, como di Don Sarín, nun asunto de mobilidade. Senón igual non o gañábamos. Igual non se gañaba. Volvo a repetir, temos que devolver o diñeiro. 18.800 creo que son cada ano, sin intereses. No, ahora non pode intervir, ten que intervir ao final, en todo caso. Entón, esta é a cruda realidade. Aquí atenderse as peticións dos veciños, que agora xurdiron outras que hai que analizar e ver, e valorar. Perfecto, pero foi así. Votos a favor da moción do Partido Popular? Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 2025, moción do PP pedindo responsabilidade para executar o plan de cooperación da Deputación. Bueno, doña Chelo, ten vostede a palabra. É vostede, non? Sí. O día 29 de novembro, o PP da Diputación sacou adiante a aprobación dos orzamentos para o ano 2025, coa abstención do Partido Socialista e Democracia Aresana e cos votos en contra do Bloque Nacionalista Galego. Con esa votación, o BNG está votando en contra da provincia, en concreto de Barbadás, que os deixa colgados. Os nacionalistas votaron en contra xa que necesitan máis fondos e o Partido Socialista abstéñese por coherencia política despois de negociar.
O orzamento da Diputación ascende a 105 millóns de euros, 39,8 millóns de persoal, 25,7 millóns de gasto corrente, 21,7 millóns para transferencias correntes. A partida de investimentos reais ten unha dotación con case 9,9 millóns de euros, 4,73 millóns máis que supoñen case o dobre que no presente ano. O plan cooperou arrinca este ano con 17.958.889,13 euros. Conta cunha parte fixa para cada concello en función do número de habitantes e outra variable, 8.978.889,13 euros. E cuns criterios homoxéneos de repartición en base á poboación, o 50%, núcleos habitados, o 20%, e índice de avellecemento, 15%, e a superficie do concello, outro 15%. A Barbadás correspóndelle 391.376,08 euros. Nas bases aprobadas no Pleno destinarán os investimentos reais o 40% como mínimo das axudas do novo modelo e o 60% como máximo poderá ir a operacións correntes e amortización de débeda. Programa de investimentos se podrán destinar a alumeado, abastecemento, saneamento e acceso e a núcleos de poboación. Programa de gasto corrente, operacións de gasto corrente persoal, gastos correntes de bens e servicios financeiros. Os horarios sería primeiro a aprobación ás bases do Pleno, o 29 de 11 de 2024, e segundo publicación base no BOP os 10 días hábiles, o 3 solicitudes un mes da súa publicación, cuarto, se non houvese alegacións, elaboración proxecto de plan cooperou, e quinto, aprobación inicial no Pleno de febreiro 2025. 6, información pública de días hábiles no BOP, e 7, xustificación por parte dos concellos. Chega un novo ciclo, a Corporación de Barbadás, a súa obriga e responsabilidade de xestionar o novo plan de cooperación e atender as necesidades urxentes demandadas polos veciños deste concello. 391.376,08 euros supón un incremento de máis de 30.000 euros. Dende o Partido Popular consideramos que a Corporación Municipal debe defender os intereses dos veciños e que están cansados de promesas incumpridas e que se dilaten os prazos das obras e que non se asuman as responsabilidades. Reclamamos un plan integral de actuación na estrada de Barxa e no Pobo das Lamas, que dista moito da mensaxe oficial que se esforzan en transmitir o equipo de goberno. O día a día que viven os seus veciños vese condicionado ao mal estado das rúas, a falta de beiras rúas, barandillas, a limpeza insuficiente en distintas zonas, a veces nin existe. O nulo mantemento dos parques, das instalacións deportivas, a pírrica iluminación das rúas e a falta de control sobre as parcelas que terminan converténdose en verdadeiros escombreiras. Só falta ver debaixo do ponte da autovía. Falta de compromiso deste goberno coas distintas asociacións. Só é percorrer as rúas e falar cos veciños e comprobar que teñen a sensación de que o señor alcalde e a súa corporación lles deu a espalda. Moitas promesas nas eleccións municipais e agora o silencio ás moitas reclamacións veciñais. Eso é o resumo do actual goberno. Acordos. Instamos ao grupo de goberno a realizar as seguintes actuacións co plan de cooperación da Diputación. Primeiro, instalar os cubrecontenedores do lixo naquelas zonas de maior impacto visual. 2, arranxo da estrada de Barxa en Piñor. 3, intervención nos principais pasos de peóns da Valenzá coa incorporación de sistemas de iluminación e detención. 4, instalación de cuberta en algún dos espacios deportivos e infantís. 5, actuación completa do asfaltado e iluminaria no Pobo das Lamas. E 7, actuación completa do asfaltado e iluminaria na Finca Ferro. Cambio de iluminaria en Avenida de Celanova. Estos serían algúns deles, dos que, bueno, faltan moitos. Que pasa? Que traemos os puntos que entendemos o Partido Popular que neste momento deberían de ir xa con urxencia porque, bueno, sobre todo, non sei, teño tempo. Sí. Sobre todo a iluminaria, os pasos de peóns na avenida de Celanova son urxentes, xa os temos traído en varias ocasións o Partido Popular e queda no limbo neste concello, guardado nun caixón, como ben decían eles nas comisións que teñen cantidad de proxectos por case 20 millóns ou 20 e pico. Continúa na segunda intervención, señora alcalde. Moitas grazas. Don Ramón, por favor. Permítame que a corrixa, doña Chelo, con todo o cariño, é Finca Fierro. Lle poña ferro, porque non se traduce. É Fierro. Con relación, mire,
isto, tamén, yo digo con todo cariño e con todo respeto, isto é un acto de trilería de trileros, pero con letras maiúsculas. Eu entrei aquí no 2015. Presentáronse aquí mocións para que a Deputación nos dese este diñeiro. Acórdase cando o señor Padrón dixo aquí 50 millóns de veces que o señor Baltar nos estaba roubando 400.000 euros todos os anos? Mira a cifra que poñen vostedes aquí. Quanto nos dá a Deputación? Hasta me dixeron algún de vostedes, pero onde sacas ese número? Mira os números, onde están? Onde vou sacar os números? Do xefe de intervención da Deputación. Por os números que das Deputacións de Coruña, de Lugo e de Pontevedra. E vostedes sistemáticamente negáronse a este diñeiro. E agora veñen aquí presumindo desto. Non teño máis que dicir. Don Daniel, por favor. Bastante gráfico o que di Ramón, pero bueno, voume a centrar. Mire, eu creo que, falo para toda a corporación, todos os concelleiros e concelleiras desa corporación sabemos as obras que son necesarias e estas obras que dicen vostedes aquí neste listado son necesarias, por certo. Pero, como acaba de decir Ramón, a cifra que nos corresponde este ano é benvida sexa, que vai aumentando ano tras ano, insisto en que hai que darlle os parabéns aos grupos do Partido Popular, do PSOE e de Democracia Ourensana na Diputación, porque foron quen de levar a acordo este plan que operou que vai incrementando ano tras ano. Ben, son 391.000 euros que veñen este ano para o Concello de Bordás. Eu non sei se vostedes máis ou menos votaron a conta das actuacións que vostedes teñen aquí, estas 8 actuacións que, insisto, son moi necesarias. Pero estas 8 actuacións duplican o orzamento que nos dan este ano. Se vostedes falan de estas actuacións con carácter plurianual, podo chegar a entendelo, pero como vostede dixo agora mesmo, señora Bispo, de que para este ano con 391.000 facer estas cousas, pois pode enseñarlle a señora teniente alcalde as obras que estamos mirando e os precios que teñen a obra pública e non concorda co que vostede pide aquí. Simplemente puntualizar unha cousiña cando falaba como é moi recurrente o Partido Popular recurrir aos entullos que hai debaixo da autovía, que sabemos que estén aí e que seguimos solicitando ao Ministerio de Fomento, que é o responsable, mal que lles pese a todos, é o responsable desa escombreira. Poden repetirlo as veces que queiran, pero repetir unha mentira non a convirte en verdade. Moitas gracias. Ten a palabra don Serafín. Sí. Don Serafín ou dona Nuria, perdón. Sí, neste caso vou intervir eu. Sí, ben, desde o Grupo Municipal do BNG en relación con esta moción que nos presenta o seu Partido Popular, pois efectivamente afirmamos, tal e como di na súa moción, no primeiro parágrafo, que o BNG na Diputación votou en contra dos orzamentos da Diputación. Sí, correcto. Estamos en contra como fixamos sempre na Diputación. Vale. Por ser, efectivamente, uns orzamentos continuistas, con todo o que desta vez parece que veñen aí mares e mareas, vou explicar ao longo da miña intervención que tampouco é tanto. Que deberá ser máis, se realmente a Diputación estuvera para dar servicio aos concellos, e non para prestar. Está para beneficiar ao Partido Popular e o entramado caciquil e clientelar co seu partido teñen nestas comarcas da nosa terra, da nosa orensanía. Ben, estes orzamentos, lóxicamente, non responden ás necesidades das nosas comarcas e, por ende, tampouco atenden ás necesidades dos distintos concellos. Como se o fan noutras diputacións, vexas a de Lugo, vexas a de Coruña. O noso grupo provincial presentou unha emenda a totalidade a eses orzamentos da Diputación 2025, porque somos a alternativa ao Partido Popular, está claro. Os demais o negocian, abstense ou os apoian. O BNG non. Porque non estamos na Diputación nin en ningún lado para blanquexar as súas políticas, nin os seus orzamentos, lóxicamente. Xa que ao longo dos 40 anos que levan ali, vostedes son os verdadeiros responsables políticos da situación de declive no económico e no demográfico dos nosos concellos e das nosas comarcas. O noso país está como está, as nosas comarcas e os nosos concellos están como están por as súas políticas. Voume referir brevemente a unhas intervencións dun compañeiro da organización da miña organización política
que di que as súas políticas, e eu fago neste momento miñas as súas palabras, Ourense transfórmase na cidade, na periferia da cidade, onde, por sorte, nos encuadramos nós como concello, e esas 4 ou 5 vilas de referencia que todas coñecemos. O demais é Monte Alto, por culpa de vostedes. E a prova disto está tamén nos datos que se presentan na súa moción. A maior partida de gasto do capítulo 1, gasto de persoal, casi un 40% do total, 39,80 millóns de euros, coa que se paga a nómina da boa parte dos enchufados que o Partido Popular ten traballando na Diputación para manter esa estructura clientelar e caciquil que os mantén no poder sine die, que esperemos que algún día caigan. Pola contra, que fixo? Remato na segunda intervención, grazas. Moitas grazas. Responde a intervir a doña Victoria Morenza. Moitas grazas. Bueno, agora parece que chegaron millóns e centos de miles de euros, pois gracias precisamente a esa labor de diálogo que fixeron os partidos políticos, Democracia Orensana, PSDG e Partido Popular. Por qué? Por que agora? Home, porque o Partido Popular está en minoría. Non, a ver, non, isto non é un milagro del señor, non é un milagro do Partido Popular, nin é unha milagre de Luís Menor. Vostedes saben que nos levamos, evidentemente, 10 anos gobernando, saben o frustrante que é ter un montón de peticións veciñais, casi todas canalizadas a través das asociacións de veciños e dos colectivos dos diferentes povos, e ter que elixir, como digo eu, que fillo vai á universidade, e ter ao mellor 10 ou 15 proxectos anuais e ter solo 48.000 euros. Vostedes saben o frustrante que é para un goberno? É frustrante. Vostedes nunca o viviron, porque a vostedes insuflabanlle dineiro cando vostedes estaban gobernando e había plans de cooperación ca Diputación, pero un montón de plans. Aparecían os camións da Diputación botando asfalto 3 meses antes das eleccións. Nós non. Nós tiñamos 48.000 euros. O ano seguinte, 48.000 euros. O ano seguinte, 48.000 euros. Pero a veciñanza da provincia falou, o Partido Popular pasou a estar en minoría e entonces sí, entonces a Barbadás le damos 362.000 el año pasado e este año le damos 391.000. Ben recibidos, pero evidentemente podían nos dar os atrasos, como lle dixen unha vez ao señor Luís Menor, dixenlle que se nos dera os atrasos, ahora mellor podíamos facer este plan que propón o Partido Popular. Sería fantástico, eu creo que chegaba, porque se multiplican 400.000 euros por solo os 10 anos que estuvo o Partido Popular aquí, imagínese, bueno, fagan vostedes a multiplicación como nun 2, 3, si queren. A maiores, é verdad que nos outorgan subvencións nominativas na Diputación, pero todo a base de moito traballo, Vostede conseguiu unha subvención de 30.000 euros para o solo de Sobrado, pero este goberno, gracias ás negociacións que fomos mantendo ao longo do tempo e gracias ás presións, pódese dicir, do señor alcalde e do seu grupo de goberno, a Diputación foi dando ao longo dos anos subvencións nominativas. Non 30.000 euros para o solo de Sobrado, subvencións nominativas conqueridas e porque eran necesarias e eran por dereito propio. Entonces, algunha destas propostas xa tiñamos evidentemente a Estrada de Barxa, como comprenderá, xa sabemos da situación da Estrada de Barxa, ou mellor sabémola e padecémola millor que moitos concelleiros e concelleiras da corporación, porque algúns somos desa zona ou algúns recibimos esa petición mes tras mes desde hai 10 anos. Entonces, esa é unha petición que sí que temos, unha petición non, eso témolo na nosa liña programática para acudir a presentar a documentación para o Cooperou, pero, bueno, este ano, estas propostas todas que propoñen vostedes, ou mellor, se nos manda Luís Menor aos atrasos que nos debía a Diputación como ente provincial, pois podémolo conseguir. Continúo na seguinte intervención, gracias. Doña Chelo. Bueno, tengo que decir que el punto 5, como imprimíla, si lo hubiera leído por el ordenador, no tenía este problema. El punto 5 me lo salté, que es importante también para Barbadás, que es realizar as beirarrúas que comunican Valenzá, Barbadás y Ventraces, que me lo salté en la solicitud de los acuerdos. Dicho esto, señor Padrón,
aburridos nos tiene, aburridos. Mire, sinceramente, el discurso tiene que cambiarlo, porque yo creo que los vecinos que oyen este discurso todos los días, mire, ¿me quiere decir cuántos años lleva sentado usted en esa bancada? ¿Me lo puede decir? ¿Qué consiguió usted para este concello? ¿Qué consiguió usted solamente decir? Y es el mismo discurso, el mismo discurso. La Diputación nos robó. La señora Chelo Bispo no trajo nada para Barbadas. Sí que he traído casi 4 millones de euros el Partido Popular. Y se lo recuerdo, hay un centro de salud que está ahí arriba, hay subvenciones que están ahí, hay un campo de fútbol que está reformado y hay un polideportivo que está hecho. ¿Vale? Entonces, aburrida me tiene, señor Padrón. ¿Vale? Aburrida. Mire, estos acuerdos que pedimos aquí en esta moción, el año pasado, para los vecinos que no lo sabían, hemos traído una moción casi igual, pero con otros acuerdos. Y de esos acuerdos sí que se hicieron actuaciones, que fue, pedimos una reforma más o menos integral de las lamas, el camino del barro ya está más o menos arreglado, lo que es el agua, pues está asfaltado también la Rúa Cruceiro, ¿vale? Con 21.000 euros. Eso, y después la baranda de la calzada romana, el arranjo de los problemas de los garajes de la Rúa San Bernabé. Vamos a ver, todos estos acuerdos que traemos no es para hacerlo ahora mismo, señora Morenza, sino que el Partido Popular trae una serie que no nos llegarían los folios, como bien usted decía el otro día, en las comisiones, al Partido Popular tampoco le llegarían todos los folios, incluso de esta libreta, para todas las actuaciones que hay que hacer en este concello. No le llegaría, pero traemos lo más importante. Y ya le estoy diciendo que, a ver, ustedes tienen que elegir, son los que están gobernando. Pero hay actuaciones muy importantes en este concello que se las están pasando así, por los lados, y que no miran de frente, que solamente hacen, como bien dice el señor Padrón, y vamos a ir ahora al señor Padrón, actuaciones de amiguismo. Y eso no puede ser. Eso no puede ser, señor alcalde y señora teniente alcalde. Ya no voy con la corporación. El arranjo de la estrada de Barça de Piñor la trajimos en el 2023. Ahí sigue. Cantidad de vecinos. Ya termino, señor alcalde. Cantidad de vecinos que bajan a diario por esa carretera. Ten que rematar. Sigo después, señor alcalde. Moitas gracias. Quedaré un minuto despois. Dona Victoria, por favor. Perdón, don Ramón. Doña Chelo, busque a moción que trouxemos nós da estrada de Barça do 2016, creo recordar. Búsquea. E outra cousa lle vou dicir, mira, a min que me queira facer tonto a min, dame igual. Ora que lle queira facer tonta a cidadanía, iso é máis grave dunha representante política. Porque decir, presumir de traer un centro de saúde, vamos, o centro de saúde ben, este vostede aí sentada ou non este, ou este ou aquí ou non este, porque é unha necesidade básica nunha democracia. Entonces, que chorrada é esa que acaba de dicir? Que trouxo un centro de saúde. Que pasa? Se non estivese vostede aí, non viña ao centro de saúde. Entón a xente aquí, onde iba ao médico? Siguen metidos ali non baixo. Home, por favor, non diga sandeces. E despois vou dicir outra cousa. Os 10 anos que levo aquí, sin estar no goberno, se votamos contas e nos sentamos nunha mesa, gracias aos apoios deste señor que só é un e vostedes son 6, ao mellor foron máis cuartos para Sobrado que cando estuvo vostede no goberno do Partido Popular. Reflexione. Moitas gracias. Sí, gracias, brevemente. Bueno, pois entendo, según o discurso que acaba de transmitir a señora Bispo, que isto, vale, pois é un punto de partida, que é unhas obras de carácter plurianual. Isto pode chegar a entenderse. Evidentemente, como xa dixen na miña primeira intervención, todas e todos sabemos cuáles son as prioridades, cuáles son as necesidades deste concello. Hai moitas obras que facer, como en todos os concellos. Parece ser que estamos falando aquí como que Barbadas digamos, o Bronx da provincia de Ourense. Non é así, non. Evidentemente hai carencias en todos os concellos. En todos os concellos hai ervas, en todos os concellos hai fochancas e en todos os concellos hai cousiñas que facer. Evidentemente, este listado que traen aquí está moi ben traído a conta. Eso é indiscutible. E outras moitas cousas que hai que facer. Pero acabo de facer unha conta rápida da última obra pública. Vostedes saben, como ben mencionou, que a calzada romana que se fixa beira a rúa,
non se fixo beirarrúas, só se puxeron as plaquetas, que as beirarrúas, o que é o soporte de beirarrúas xa estaba feita. Fixéronse as plaquetas e puxéronse as barandas. Esa obra tuvo un coste alrededor de 70.000 euros, se non me equivoco, non? Bueno, pois miren, as beirarrúas entre a Valenza, pasando por Bardás e chegando a Ventraces, terían un custe de 1.080.000 euros. 1.080.000 euros, o sea que serían tres planes Cooperou íntegros para facer esas beirarrúas. O sea que hai que darlle esas prioridades, como ben explicou a teniente alcalde e o concelleiro Ramón Padrón. Así que non só se trata de mandar mensaxes populistas, sino de ser realistas cas capacidades orzamentarias que ten ese concello, a Diputación, e tamén aproveitando que a Xunta de Galicia, como ben dixo vostede, o último investimento que fixo, e porque é unha xustiza social nunha democracia, foi o Centro de Saúde. A Xunta de Galicia non puxo un peso máis desde o ano 2016 neste concello. Bueno, decir que o Grupo Provincial da Diputación do BNG presentou unha emenda á totalidade dos orzamentos da Diputación, que transformaban o plan Cooperou, pasaba a 21,70 millóns de euros, 4 millóns máis que o plan Cooperou que tiña o Partido Popular. Se aquela emenda seis adiante, que non foi adiante, evidentemente, o Concello de Barbadás disporía de 472.043 euros para investimentos ou para o que fose pertinente. Vostedes sí que deixan a Barbadás e o resto dos concellos colgados, non o BNG. Serían 80.000 euros máis que teríamos hoxe nos orzamentos para poder investir no Concello, que a emenda a totalidade que presentou o BNG. Vostedes sí que están en contra do progreso e fomentan, desde logo, esa marginalidade da que fan gala. Por que non rematan de vez coas subvencións nominativas? Para que deste xeito os propios concellos saiban do total de fondos que van dispor e poidan engadilos ao seu orzamento municipal. Non o fan porque así hai que seguir pasando polos despachos antes dos papás Baltares e agora do señor Menor. Esa é a súa política. Miren, centrándonos máis sobre os acordos da moción, non imos entrar sobre o fondo, sobre os acordos ou non deixar de entrar, porque o BNG non está en contra de moitas das cuestións que plantexan aquí, pero sí da forma, do fondo. Claro que non está en contra que se efectúen obras de melloras nas Lamas, na Barxa ou en Cincafierro, onde sea menester. Pero iso hai que facelo doutra maneira. Non se poden funcionar así con este tipo de propostas minimalistas, con ocurrencias de hoxe que mañá tenemos outra. Compre ter en marcha dentro do Concello, dentro das nosas competencias municipais, algo que o BNG ten posto de manifesto por activa e por pasiva, un plan plurianual de obras, donde se manifeste no 25-26 que imos facer, con cargo a que fondos e en que prazos, no 27-28 a que imos a dedicar o tempo libre, e en que obras, en donde. Eso é traballar, eso é ter un plan de traballo, isto é así, se nos ocurre isto, pois isto, aquello, lo outro. Iso non é formato. Non estamos en contra das obras, pero sí en contra do formato tal. O plan Cooperou debe ser, o diñeiro do plan Cooperou debe ser incorporado ao orzamento municipal e decidir as obras que hai que pôr en marcha. E por que non soñar nesa urbanización deses terreos que ahora xa parece que non chegan para o instituto? Por que non soñar en ter un centro de día que realmente dé servicio a nosa xente maior? Por que non podemos ter un convenio, como ten manifestado este portavoz, un convenio ca Consellería de Deportes para ter unhas piscinas climatizadas e disfrutar destas instalacións ao longo dos 365 días ao ano e non ter o buchinche que temos ali nos carrís? Eso sería por a Barbadás no mapa, eso sería realmente ter unha serie de servicios que realmente. O demais son parches. Pois se pomos aquí unha farola, pomos aquí unha baranda, que está ben, que habrá que facelo, pero hai que pensar en grande. E hoxe aquí non estamos pensando en grande, nin coas súas propostas, nin cos posicionamentos que está facendo o goberno. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Bueno, vostedes saben que os representantes políticos traemos aquí múltiples propostas precisamente pensando na veciñanza. Entendo eu que a maioría de nós escoitamos a veciñanza. Desde logo o goberno sí. O sea, non é que a nós se nos ilumine un día o día e digamos, vou presentar isto. Non, supoño que todo isto está en base a peticións veciñais e a través das asociacións de veciños. A nosa asociación de veciños da Finca Fierro non nos prioriza isto que prioriza vostede aquí sobre as luminarias.
que xa me confundo e xa digo iluminarias, como di vostede. Bueno, penso que o término correcto é luminaria. Entonces, na finca Fierro, xa para informar, xa se fixeron intervencións sobre a transformación da tecnoloxía tradicional á tecnoloxía LED en prácticamente todas as rúas, en prácticamente todas as rúas. E o que nos transmite a Asociación de Veciños aquí reunida con nós, creo que xa estaba Ana, a fronte da Consellería de Participación Veciñal, pois pedíanos rematar unha zona de beiras rúas na finca Fierro. Que nos pediu o Fonsillón? Pois o Fonsillón pediunos a través da súa asociación, que son os representantes veciñales, nós representamos eles, pero eles representan máis directamente aos seus veciños, e por iso nos reunimos a veces con comitivas de 10, 15 persoas. Pois en Fonsillón pois reclaman pois o parque, reclaman a rúa Fonsillón, e así sucesivamente. A que reclaman en Barbadás? Non reclaman as aceras, as tabentraces, como dicen aquí, que isto é un brindis ao sol, que pode ser algún día, vamos soñar, como dice Serafín, vamos soñar, e facemos as beiras rúas, pero que reclaman, e xa lle reclamaban a Freire, son as beiras rúas entre Valenzá e Barbadás. Eso sí que o reclaman, pero vostede aquí presenta un proxecto que, como dice Daniel, pode chegar a superar 1 millón de euros, e xa fundimos, bueno, se nos dá os atrasos o señor Menor, podemos facer, pero se temos os 391.000 euros, pois non. Bueno, evidentemente todas estas propostas son fantásticas e nós tamén non vamos votar en contra destas propostas porque evidentemente concordamos con elas, pero non podemos votar a favor porque este goberno ten outras prioridades. Ou, por exemplo, a min sorpréndeme esta proposta que fan vostedes, que é fantástica, que é a instalación de cobrecontedores de lixo naquelas zonas de maior impacto visual. A ver, cantas zonas de contedores de lixo cubriron vostedes en 28 anos? E teño que sacar o dos 28 anos. E tamén o de cubrir as canchas deportivas, tamén en 28 anos, cantas canchas deportivas cubriron? O Fidelguiño, pero porque se construiu de novo xa pensando en que iba a ser unha cancha coberta. Entonces, ao mellor os que están soñando, en vez de soñar nós, que somos o goberno, ao mellor o que están soñando son moitos do PP. Ahora, como lle van a dar tantos cartos, pero claro, teñenllos que dar a través do goberno, non llos poden dar a través do Partido Popular, como ben dixo Consuelo Obispo. Moitas grazas. Moitas grazas, doña Victoria. Ten a palabra un minuto dona Chelo Obispo. Mire, señor Sarín, le hago una pregunta. Usted estuvo gobernando con el Partido Socialista 4 años. ¿Me quiere decir qué plan plurianual ustedes tenían en cooperación con el Partido Socialista? Ninguno. O sea, que palabrería y demagogia. Señora Morenza, vive en el pasado, 28 años. Le recuerdo que llevan 9 años gobernando. Si usted no sabe llamar en las puertas de las administraciones públicas, tuvo que llegar ahora el señor Luis Menor y es el bueno de la película. Claro que sí, que es el bueno de la película en este momento, pero cuando gobernaba el señor Baltar o el señor Feijóo, el señor Rueda, ustedes han tenido varias reuniones. Mire, yo le recuerdo que Carballino, El Barco, están gobernados por el Partido Socialista y tienen subvenciones que ustedes no tienen. Por algo será. ¿Por qué a ustedes que son socialistas y a otros que son del mismo color suyo sí se le da dinero? Eso es la pregunta que yo me hago en este concello. Nada más. Gracias, señor alcalde. Gracias a vostede, doña Chelo. Bueno, para empezar, non sei onde queda el Carballino e el Barco. Non lo sé. Así se lo digo. E tampouco sei onde queda Barbadanes. Empece por aí. Mire, a vostede faltalle algo aí esencial que reclama moitos veciños e veciñas deste concello. Nesa listaxe. Nunha obra que vostede se enorgulleceu dela, colocada lá nun penicouto que este goberno, acompañado polo Bloque Nacionalista, solicitou o cambio de ubicación, o do Centro de Saúde. Os veciños están contentísimos de que se ubicara ali. Están brincando na pineira, doña Chelo, que se ubicara ali. Pois pediuselle diñeiro á Xunta de Galicia. Negativo. Mandáronos dunha consellería a outra, a unha xuntanza que fomos, e que nos recibiron. Sabe? Pero vostede aí nesa listaxe non inclúe o centro de saúde, o elevador ao centro de saúde. Se le olvidou, non debe estar entre as súas prioridades. Pero bueno, mire, falou vostede de obras feitas pola Xunta de Galicia ou pola Diputación. Tamén construíron un polideportivo, é certo que tardou 10 anos ou 12 en ser rematado, pero que aínda por enriba non contaba ca autorización da Confederación Hidrográfica, e vostede sabe. O sea, en ilegalidade. Construíse en ilegalidade. É unha listaxe interesante, sí,
pero como ben dixo don Ramón, como ben dixo dona Vitoria, como ben dixo don Daniel, e como apreciou o bloque, pois isto é o mellor para 10 anos con este diñeiro que nos dan. Pero quero lle facer outra reflexión máis, engádolle outra reflexión. O diñeiro que nos entrega a Deputación, de quen é? Do señor Menor, do Partido Popular, do señor Baltar, ou é de todos os veciños e veciñas desta provincia de Ourense? Pois ben, os veciños de Barbadás somos veciños e veciñas da provincia de Ourense. Por que, igual que a outros concellos que non eran do Partido Popular, fomos ninguneados durante tantos anos? Ninguneados. E ninguneados, ademais, por vostede, doña Chelo. Sí. Porque vostede, durante alo menos 4 anos, foi deputada provincial. En primeiro lugar, non abriu a boca. En segundo lugar, aquí, dona Marga, que tamén foi diputada provincial durante o mesmo tempo que vostede, sí que abriu a boca e, ademais deso, mobilizouse recorrendo a pé o treito que vai desde Ourense hasta Madrid para solicitar precisamente o que agora está facendo o señor Menor, para que houbera un reparto equitativo dos diñeiros que son de todos os veciños e veciñas desta provincia. E vostede votou sistemáticamente en contra dese reparto. E vostede votou sistemáticamente en contra dese reparto aquí. E aquí están as actas. Aquí están as actas. Entón, agora pide investimento responsable. Responsable de que? Si vostedes non diron pé a que houbera ese investimento no seu día. Non diron pé a eso. Agora resulta que ten que ser un investimento responsable. A vostede parecelle un investimento irresponsable rematar a calzada romana que vostedes non remataron? A vostede parecelle, non sei, irresponsable unha actuación no Camiño do Barro no que vostedes sistemáticamente actuaron ilegalmente non facendo os retranqueos correctos? Por exemplo. É así, vai a falar ca técnico municipal, non se esticule, porque esa é a verdade. Esa é a verdade, doña Chelo. O Camiño do Barro estaba así porque non se actuou conforme a legalidade urbanística. Vostedes tragaron sistemáticamente nos retranqueos, doña Chelo. Así, eu discrepo co Bloque Nacionalista Galego no feito de que, ao final, temos que negociar a efectos de mellorar. Se non, seguimos sumidos na miseria nos concellos. Seguimos sumidos na miseria. Se non hai un reparto máis ou menos equitativo. Que suscribo a súa idea de que debían desaparecer as subvencións nominativas, as modificacións de crédito que fai despois a Diputación ao longo do ano, de novo para facer un reparto entre concellos, que ao final sempre acaban primando os do PP, pero bueno, menos mal que ainda ven diñeiro. Cando se construiu ou cando se reformou o campo de fútbol, doña Chelo, leváronse 3 proxectos ao señor Baltar. Pito, Gorgorito, cual prefieres? Porque non te vai a dar para todo. Pois el campo de fútbol. Así foi, doña Chelo, e vostede estaba presente cando se asinou o convenio. Vostedes do Partido Popular falan, por un lado, de peticións, de facer máis obras, pero despois están en contra de que os concellos teñamos máis ingresos. Como se cuadra ese círculo? A min que mo expliquen. Non acabo de entender. O contrato dixo, como vostede falaba antes falaba de que había lugares deste concello que tiñan un mal servizo de limpeza. Fixeron vostedes. E despois, antes de sair do goberno, por se acaso, prolongaron o contrato da auga 15 anos máis hasta o tope máximo permitido, por se acaso, viña outro goberno e rescindiu o contrato. Estaba en 25 anos e ampliouse a 40, que é o máximo que permite a lei. Eso é ser trileros. Eso sí que é ser trileros. E como ben decía don Daniel, sempre hai obras en todos os concellos, moitas obras necesarias, porque ningún concello está perfectamente xestionado, por decirlo así. Sempre hai carencias, porque os cartos non chegan para todo. Acabamos de ver os lumes en Estados Unidos, unha sociedade como California, que é o estado máis rico dos Estados Unidos, ten carencias de bombeiros, doña Chelo. Ten carencias de bombeiros. Con 23 mortos. Con 23 mortos. A perfección existe e además é cara. Fala don Ramón de trileros. E quédome con esa palabra. Ser trileros non é outra cousa máis que votar en contra de certas subas, por pequenas que sexan, e pedir máis, e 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 máis, sabendo que non é posible.
sabendo que non é posible. Así de sinxelo. Non teño máis. Estos son notas que creo que son bastante claras e contundentes de como se xestiona un concello e das peticións que vostedes fan. Votos a favor? Ai, perdón, era abstención, sí. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor do PP, abstencións do Partido Socialista e de Democracia Insana, e en contra BNG e don Ramón, e do Partido Galego. Pois pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do BNG a prol dunha reforma integral da antiga escola. Sí. Moción do PSDG e Democracia Insana para a declaración do ano 2025 como ano Carmen Martín Gaite no Concello de Barbadás. Ten a palabra a dona Ana Peleteiro. Bueno, boas noites a todas e a todos, xa son noites. Nada, simplemente, como vostedes xa coñecen, o Grupo de Goberno presenta a seguinte moción a consideración do Pleno, tendo en conta a conmemoración neste ano 2025 do nacemento de Carmen Martín Gaite. É unha moción para a declaración do ano 2025 como ano de Carmen Martín Gaite no Concello de Barbadás. Como ben saben, a figura de Carmen Martín Gaite é unha escritora de recoñecemento internacional, tamén se podería decir universal, e está ligada a San Lourenzo de Piñor por un vínculo familiar e literario. Continúo. Este ano 2025 conmemórase o centenario do seu nacemento, concretamente o 8 de decembro, este vindeiro 8 de decembro. Ben, o sentido desta moción que traemos hoxe a pleno é que esta celebración contribúa a perpetuar a relevancia cultural e turística que supón a presenza dos nosos lugares na súa obra narrativa. Por que consideramos que Barbadás debe contribuir a esta efeméride? En primeiro lugar, a familia materna de Carmen Martín Gaite, como vostedes xa saben, é oriunda de San Lourenzo de Piñor e a escritora acudía todos os veráns na súa infancia. As súas experiencias deixaron pegada na súa obra narrativa de xeito especial en 3 novelas íntegras que teñen a Piñor como protagonista indiscutible. Estas novelas son Las ataduras, Retahílas e El pastel del diablo. Dende o ano 2008, o profesor David González Couso destacou a relevancia literaria destas obras en diversos libros que analizan a importancia de Piñor como universo literario na obra de Carmen Martín Gaite. Tamén elaborou un plan director deseñado por Luís Congil que contempla diversas intervencións urbanísticas e lugares representativos da infancia da autora que se reflicten na súa literatura. No ano 2020 tamén aparece o documental Imprescindibles na televisión española e destaca a importancia de Piñor na traxectoria literaria de Carmen Martín Gaite. O Concello de Barbadás apoiou a realización dun roteiro literario partindo dos traballos de Couso que conta xa con 3 edicións realizadas. A última, que se fixo, está incluída no Plan de Formación de Profesorado da Consellería de Educación no pasado curso 23-24, organizado polo Centro Autonómico de Formación e Innovación, ao que acudiron preto dun centenar de profesores de toda Galicia, das 4 provincias galegas, interesadas na obra de Carmen Martín Gaite e concretamente para coñecer eses lugares de Piñor. Tamén este camiño literario continúa enriquecéndose mediante sinalizacións e publicacións de materiais didácticos. Cabe destacar a colocación que se fixo este pasado ano, 2024, dun panel coa imaxe de Carmen Martín Gaite xunto coas rutas literarias, destacando imaxes e información de lugares de interese que aparecen nas obras de Martín Gaite, que axudan a todo aquel que queira realizar este paseo literario pola súa conta. Tamén queremos destacar
que este ano contamos coa colaboración da UNED para a realización dunhas xornadas sobre a escritora e sobre a xeración a que pertence. Consideramos importante que o alumnado dos colexios e institutos do noso contorno pois que sexan partícipes do coñecemento desta escritora. O ano pasado realizouse unha visita tamén guiada por este profesor e pensamos e esperamos realizar experiencia neste curso 24-25. Tamén a maiores estamos aí a traballar nunha película. O director de cine Emilio Pérez Calviño, amigo persoal da escritora que a coñeceu personalmente, retomou a elaboración dun guión cinematográfico sobre a relación de Carmen Martín Gaite con Piñor, un texto que fixeran xa no ano 1978, ambos os dous en colaboración con ela mesma, e estamos en contacto dende o Concello de Barbadás coa Deputación e tamén co INORDE, precisamente pois para iso, para solicitar colaboración económica a través de algún tipo de subvención para o financiamento desta actividade. Un filme que se chama Flores de Verán e que pretende destacar a importancia de Piñor para Carmen Martín Gaite, para a literatura e para as súas obras. Ten que rematar. Continúo na seguinte intervención. Ten a palabra don Ramón Padrón. Sí, vamos a ver, dentro do noso grupo vamos a apoiar sempre a todas as iniciativas que xurdan con respecto a personaxes da cultura, neste caso unha escritora, que tiveran unha relación neste concello, aquí, sobre todo, en 3 obras da súa literatura. É unha persoa que acadou os máximos premios a nivel do Estado español. Por lo tanto, todas estas iniciativas que vayan na liña de dar a coñecer o seu legado, pois sempre as vamos a apoiar. Agora sí, ainda que vamos, xa digo, a apoialo, porque son iniciativas culturais que non revisten outro tipo de debates. Sí que nos parece excesivo, pois, bueno, pasando por o de declarar o ano 2025 como o 2025 ano Carmen Martín Gaite no Concello de Barbadás, sobre todo coincidindo co ano que se está promovendo, o ano de Castelao, pois, bueno, pasando un pouco por encima deso, o que se non nos estamos de acordo é que se inclúa a imaxe de Carmen Martín Gaite naquela documentación administrativa do Concello de Barbadás que técnicamente sexa posible. E a cuestión non é por nada en contra da escritora, como xa dixen anteriormente, vamos a apoiar as iniciativas de calquer personaxe que tivera relación no noso concello, neste caso coa parroquia de Piñor. Pero a nos parecenos que eso, incluir unha imaxe xa na documentación oficial do concello, estaría reservado máis para personaxes, como dixen antes, de Castelao, non só que foron artistas, escritores, persoeiros na súa faceta brillantes, senón que tamén tiveron unha repercusión na sociedade, neste caso no Concello de Barbadás, que tiveran tamén unha repercusión pública. Eso é o que entendemos nós. Moitas gracias. Nada, pois, evidentemente, isto é unha proposta do grupo de goberno, co cual a exposición de motivos é consensuada. Entendemos que calquera persoeiro senlleiro, neste caso persoeira senlleira, como é Carmen Martín Gaite, merece un recoñecemento por parte da Corporación Municipal, co maior consenso posible. Recoñecer tamén a outras figuras, como ben acaba de nombrar o compañeiro Ramón, a Castelao, e tamén lembrar, así de paso, que conmemoramos o 50 aniversario da morte de Francisco Franco. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra dona Nuria ou don Serafín.
Grazas. Ben, boa tarde de novo. A nos parecenos unha moción moi boa, pero tamén moi ambiciosa, tan boa e ambiciosa que resulta bastante complicado que poida sair adiante. Unha declaración do ano de Carmen Martín Gaite en Barbadás podía contribuir significativamente a reforzar unha identidade cultural e un orgullo local, pero isto require tempo, implicación e moito esforzo. Ten aspectos a favor e aspectos tamén en contra. Entón, vamos a analizalos. Para nós, aspectos a favor que ten esta moción. Podese levar a cabo unha valoración do patrimonio cultural, patrimonial e natural de Barbadás. Podese facer unha recuperación da memoria local, é dicir, o último premio creo que foi no ano 88. Por tanto, habrá xente, inda que teña lembranzas de anécdotas, de historias, que a recorde ou a súa familia, que se poden recuperar. Podese traballar a toponimia literaria. Tamén pode haber unha implicación, é necesaria para que isto salga adiante con éxito unha implicación da comunidade local. É dicir, un proxecto ten bons resultados sempre cando a xente o sinta como propio. Entón, que actividade va a levar a cabo para que as persoas, os 11.000 e pico habitantes, sintan este proxecto como propio e teñamos unha garantía de que teña éxito. Despois, se tuveramos un departamento de normalización lingüística, podíamos aproveitar a conexión desta autora como unha oportunidade para promover o uso e a visibilidade da lingua galega, como propondo ás distintas editoriais e a Real Academia Galega a traducción das súas principais obras, estas que mencionaba antes que estaban ambientadas en San Lourenzo de Piñor, levar a cabo un certame literario en galego, colaborar coas asociacións culturais, veciñais, co Clube de Lectura de Ventraces. Podemos tamén, como clave positiva, promover unha identidade cultural diferencial, é dicir, colocar a Barbadás no mapa cultural galego e estatal. Podemos sería necesario tamén facer unha campaña de promoción e de difusión, por exemplo, o que máis se utiliza hoxe en día, as redes sociais, pero feita por alguén especializado, por alguén profesional. Vai ser necesario sí ou sí unha financiación e unha viabilidade. Esta financiación como vai ser? A través de subvencións, a través de patrocinadores privados, colaboracións públicos. Había que deseñar un calendario de eventos atractivos como estrategia de comunicación eficaz. Todo isto, aspectos positivos. Pero que podíamos ter en contra? Ou que cousas podrían non sair ben? Podrían non sair ben pois con unha organización de eventos e actividades culturais tan ambiciosa conleva custos significativos, tanto en promoción, infraestructuras como contratación de persoal. En este concello, reiteradamente, se nos di que non hai un peso, o sea, non hai un euro. Entón, como vamos a facer? Despois, que coñecemento xeral entre estes 11.000 e pico habitantes hai desta autora? O mellor en Piñor sí, pero o mellor Barbadás en xeral, non hai. Que recepción pode ter esta iniciativa? Pode ser ben acollida, pode sentirse como propia, non pode sentirse. Como se sostén esta iniciativa? Queremos algo puntual, algo que se sosteña no tempo. Ten que rematar, dona Nuria. E que sobrecarga administrativa ten para os empregados públicos deste concello, porque os van a ter. Necesitamos coordinación interna, dificultades de orzamentos. Nada máis, acabo para a seguinte. Grazas. Ten a palabra vocero do Partido Popular. Moi boas noites a todos e a todas. Nos queríamos presentar unha emenda os acordos e quería que o partido. Frontera. Hai de sobra, hai. Aquí pásalle, bueno, eles a ver, sí, xa temos compartido. Bueno, dende o Partido Popular, esta moción efectivamente parecenos unha boa iniciativa, inda que xa leva máis de 9 anos no goberno, sería a primeira. Por eso mesmo vamos a propor unha engádega aos acordos, engadindo un novo punto, dado que en Barbadás tamén hai moitos máis persoeiros ilustres de gran relevancia. Hai un feixe diles, pero podemos facer unha pequena relación con Tomás Rodríguez Ponsín, que foi o promotor da Igrexa de San Bernabé, Alberto García Ferreiro, que é un poeta que tamén fai referencia nas súas obras ao seu sobrado natal, Alfonso Galloso Friás, que é profesor e produtor literario en galego, en tempos moi difíciles, Antonio Failde, escultor canteiro de gran relevancia,
Eloís Abuz, incluso, o secretario deste Concello, moi servicial para todos, recoñecido por todos os veciños. Luís Padrón, un gaiteiro moi recoñecido, nado en Santa Uxía. Arturo Baltar, fillo predilecto, incluso de Barbadás, feito o día 8 de febreiro de 1999, da aldea dos Muiños, tamén, que era escultor, Arsenio Alonso, Marcos Valcárcer, máis reciente, e, bueno, algúns deportistas recentes tamén. Pero, bueno, todos estes datos foron, no meu caso, pois quitados do libro Barbadás, Tradición e Modernidade, escrito por o noso veciño tamén, Xusto Calviño, editado pola Diputación no ano 2003. Polo tanto, o acordo número 3 desta moción poderíamos aprobala, é dicir, co acordo número 3 poderíamos aprobala sin que isto se poda usar como un escudo no que ampararse na toma de decisións polémicas para o resto dos veciños do Concello, mediante decretos, comisións de goberno, dado que o seguimento do plan director marcado por Luís Cousgil exixe un importante orzamento que agardamos non se obteña desviando fondos de outras partidas moi necesarias ou seguir subindo taxas e impostos. Ten que rematar. Deixo para a seguinte intervención. Moitas grazas. Ten vostede? Correspondelle a Ana. E a segunda intervención. No, imos a ver, en 3 minutos non sei se vou a poder respostar a todo. En primeiro lugar, que Carmen Martín Gaite non só destaca como escritora, senón tamén pola súa mirada feminista e defensora da igualdade, que ten tamén o seu inicio nos textos de Piñor. Máis cousas. A traducción ao galego sería fantástico, pero é imposible. Non se pode. A fundación que leva os dereitos de autora non o permite. Xa está consultado. Redes sociais, interesante proposta. Decir que hoxe pola tarde pousose en contacto comigo o Clube de Lectura Cafés con Letras de Ventraces para, como iniciativa propia, sin mediar eu, para ler unha das súas obras e solicitar a colaboración de David Couso ou participar de algún xeito especial no paseo literario deste ano, que xa temos unha data provisional. Máis cousas. O que se trata é de, co pouco que temos, teño unha amiga que utiliza unha expresión que di o seguinte, di, cos vimpios que teño, boas cestas fago. Pois isto trátase de iso, de aproveitar o que temos e facer o máximo posible. O orzamento é o que é, o persoal é o que é, pero, bueno, tentamos colaborar con pequenas cousas, como, por exemplo, esta xenda que se editou grazas a unha subvención do Ministerio de Cultura e que pon en valor lugares, relatos que están vinculados con Piñor e que espero que utilicedes e que a desfrutedes todos. Despois, o feito de a emenda que propoñen é interesante, pero me parece incluso máis soñadora que a miña propia moción, porque é difícil de levar a cabo. Decir tamén, aclarar, que os materiais didácticos nos centros educativos xa hai, este ano xa se traballou sobre unha unidade didáctica co grupo de escolares que foron a visitar Piñor. Este ano pois mellorarase, porque claro, todo pois trátase de mellorar e de experimentar e de introducir cambios cando algo non funciona. Pero, bueno, que xa existen e que xa se traballaron escolares do noso concello este curso 24-25. Precisaríase persoal adicado exclusivamente a isto e non o temos. Non o vexo viable e a min gústame soñar, pero con un pouquiño cos pés na terra. O tema de Castelao, o 30 de xaneiro estáse deseñando tamén, efectivamente, Castelao, que non se pode comparar, é o mesmo exemplo que puxo a miña compañeira, que fillo manda á universidade, é moi difícil, pero cada cousa no seu momento. O centenario non se celebra todos os anos, este ano, 8 de decembro, celébrase o nacemento de Carmen Martín Gaite, e penso que temos a obriga e é un privilexio para nós contar cunha figura de tan alto recoñecemento que fale dun lugar como Piñor nas súas novelas e nos seus relatos. Ten que rematar. Pouco máis. Grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Nada, don Daniel.
Sí, o que acaba de decir a compañeira tamén, é bastante ambicioso, tanto, bueno, darlle a razón tamén ao BNG, bueno, hai que proporse obxectivos ambiciosos, non? Para eso se trata de que esta sexa a primeira pedra que se pon de cara a poder tamén levar a cabo esta engádega que, bueno, xa a decisión que tomemos vai un poquinho en función do análisis que faguemos agora. Pero sí é certo que hai que sopesar todas estas, pues, pero ten que haber sempre unha primeira pedra e esta primeira pedra pois ten que ser esta, que este sexa o ano no que poñamos en valor a figura de Martín Gaite e que despois os anos vindeiros pois cada ano se poda valorar en facer unha encomenda, unha homenaxe a outros persoeiros senlleiros do noso concello. Gracias. Moitas gracias. Nuria, por favor. Sí, mira, unha declaración deste tipo pode ser unha iniciativa moi enriquecedora para o Concello de Barbadás, tanto a nivel cultural como económico, pero si sae ben. Se sae ben, e que algo salga ben depende da convocatoria, de éxito de convocatoria que teñades, porque podedes por todos os esforzos, pero se non ven a xente e non resulta atractivo, isto é un fiasco. Vale, entón, que salga ben. E que salga ben depende dunha boa planificación, organización, coordinación, unha folla de ruta detallada, moita implicación e dotación presupuestaria. Xusto que non temos. Entonces, queredes facelo? Eu tamén. Queredes que salga ben? Eu tamén. Entonces, o que propomos é, deixaido que isto está todavía moi en cueiros para o ano que ven, e propoñamos pois, outra moción alternativa, por exemplo, 25 anos do pasamento de Castelao, ou as cantareiras que se vai dedicar este ano ás letras galegas, e fagamos isto ben feito, para que salga ben e para que sexa un éxito, tiñamos as maiores posibilidades para elo. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón Lloves. Bueno, pois que salga ben, efectivamente, fixéronse 2 roteiros xa abertos ao público, en xeral. O último, eu son veciño tamén da mesma parroquia, bueno, si vin a xente, que era moita, pero non me enterei, bueno, non vin os anuncios. Debía de ser algo máis xa organizado por outra parte, non sei. Bueno, sí, o que sí notei é que había moitísima xente, sobre todo xente de fora deste concello. Efectivamente, a xente do concello non a coñece, en Piñor coñécena, pero hai certa controversia con esa familia por unha polémica que houbo que causou moitos enfrentamentos entre os veciños do pobo debido á titularidade do campo de Roma, é unha posterior venta. Pero, bueno, a nivel veciñal, sí que hai unha certa resistencias en parte da poboación. Non sei, a verdade é que para cumplir esta emenda, que, bueno, para poder aceptala, creo que non fai falta que fagamos películas de ningún tipo, simplemente sería recoñecer, pôr en valor, pois, un persoeiro que se pudera escoller entre as asociacións de veciños, entre, bueno, na Casa de Cultura, algunhas persoas delegadas, e tampouco se necesitaba moito máis que incluílo mellor nun plan de estudios, un día pois facer unha pequena xuntanza, unha charla, bueno, un pouco pois para que así tamén se tocaran todos os paus e tamén efectivamente xente que deixou pegada no Barbadás tamén entre nós, entre os veciños. Incluso unha persoa que todavía está viva tamén, que tamén xa empeza a ser relevante, bueno, pois sería unha forma de axudarlle ao mellor a conquerir máis éxitos. Tamén tiña, bueno, unha pregunta, aínda que é un pouco tarde, pero en cuanto aos apoios, non sei, no punto 9, cal foi o apoio do Ministerio de Cultura, que non o entendí moi ben, se sería simplemente este libro, ou, dado que exixiu un desplazamento a Madrid para tal fin, non sei, gustaríame sabelo. Como concelleiro, si que é veciño, si que asistín eu tamén os roteiros, bueno, a min gustoume. Bueno, personalmente si que empecé a coñecer un poquinho máis da bibliografía da escritora, e, bueno, sería algo aconsellable, pero hai xente que, ao mellor, igual non se apuntaría do mesmo pobo. Pero, bueno, nada máis. Moitas grazas. Remato uno. Sí. Pois ben, ten dona Ana un minuto. Bueno, despois de consensuar co noso socio de goberno, propomos unha modificación no texto da emenda.
en lugar de proponse instaurar, proponse estudar a implementación dun programa anual, porque claro, eso todo pasa por un estudo de viabilidade, a idea está ben. Despois, eu non entendo a dona Nuria cando di que non se, que si sae mal, xa se fixo. O único que se prende o que se pretende é que non se pare, que o paseo literario é unha realidade, existe, funciona, ten demanda. De feito, puxe un exemplo de 100 profesores de toda a comunidade autónoma de Galicia que quixeron formarse neste tema. Non se pode facer neste curso porque como docente sabes que non se pode repetir durante 2 anos consecutivos a mesma temática, senón habería profesores que están interesados neste tema. E despois o tema de que non se coñece don Lloves, non o entendo. Na nosa páxina web, e eu, a xente que me coñece persoalmente sabe que non son amiga de redes, non teño redes sociais, pero na páxina web do noso concello hai un apartado específico Piñor Literario e aí está todo, imaxes, rutas, todo o que se fai e o que se pretende en cada ano. Grazas. Don Ramón, vostede preguntaba polo resultado a visita a Madrid. Ali fomos dona Ana Pereteiro, dona Victoria Morenza, máis eu, reunímonos ca directora xeral do libro e con Secretarios de Estado. o secretario de Estado. Evidentemente, cultura, a maior parte das competencias están transferidas á Xunta de Galicia. Mostraron o seu apoio ás subvencións que puideran xurdir globais e que participáramos nela. Pero fomos recibidos, cousa que noutros ámbitos administrativos aquí en Galicia aínda non. E quere vostede compararme a dona Carmen Martín Gaite, premio Príncipe de Asturias, sin desmerecer a calquera outra persoa, nin moito menos, porque cada un ten os seus méritos, pero convertir o ano o 2025 no ano de Carmen Martín Gaite. Creo que a xente, a persoeiros que o merezan, evidentemente, hai que rendir as súas homenaxes. Pero unha persoa tan recoñecida, que é unha das novelistas das letras hispánicas que máis libros vendeu, no século XX, defensora do feminismo e dos dereitos da muller, recoñecida a nivel internacional con calquera outro dos persoeiros que mencionou vostede aquí. Pódense rendir homenaxes, pódense facer recoñecementos, evidentemente, pódense poñer rúas e similares, pero un ano coincidindo co centenario creo que non ten nada que ver con calquera outra circunstancia. Eu convido a que visite outros concellos de calquera nivel poboacional a nivel estatal e verá a quen se dedican os anos, un ano completo. E, de feito, estamos traballando ca UNED neste ámbito, tamén con catedráticos vinculados á UNED, a catedrática neste caso, para contar con eles aquí e con elas para facer simposios. Hai un plan director tamén elaborado, que non sei se o coñecen, poden velo tamén, que non hai ningún inconveniente neso. O plan director está moi ben deseñado, está moi ben feito. Outra cousa é que, evidentemente, para ese plan director, que atinxe tamén aspectos urbanísticos, haxe esa dotación económica. Sí que é un proxecto a longo plazo, eso sí, pero en algún momento hai que sentar a primeira pedra. A primeira pedra foi aos roteiros literarios que acudiron moitísima xente fora de Barbadás, intelectuais e persoas de renome, incluso da xudicatura en Galicia, e do ámbito educativo e cultural, e temos que seguir nesa liña. Ese sería o segundo paso, pero que coincide agora. Incluso Salamanca estaba traballando neso, pero Salamanca evidentemente ten, porque la viviu ali, bueno, naceu ali, traballando neso, pero tampouco a verdade é que despegou moito. Non sei se lle puxo moito empeño ou non. O que si é certo é que hai unha biblioteca que se abriu o ano pasado, dedicada a ela e a todo o seu legado. O ano pasado, creo que foi o ano pasado, si, o ano pasado ou no 2023, xa non lembro agora mesmo. Pois eso, procedemos a votación. Votos a favor? A emenda? A engade acéptese?
A ver, basicamente, como falouse aquí no debate, é dicir, é complicado implementar este tipo de cuestións. Entón, xa na engádega que onde está aquí, propónse instaurar, claro, instaurar é moi expeditivo, por decirlo esa maneira. É dicir, estudar a implantación, estudar a implementación de todas estas medidas que den, é dicir, non facelo dun xeito radical, senón pois tomando, digo, para que quede ben clara esa diferenciación, non? É dicir, que non podemos asumir agora, pois, todas estas peticións que, senón porque sí que se pode estudiar. Evidentemente, eu creo que todos vamos no mesmo sentido, non? De aprobación da moción. A ver, que nos di don Ramón ou o Partido Popular. Sí, estamos de acordo. Cambiamos esa palabra. Sí. Como é a palabra en cuestión? É retirar eso, instaurar por estudar a implementación dun programa anual de recoñecemento. Sí. Procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao sexto punto, que é a moción do BNG en prol dunha reforma integral da antiga Escola de Sobrado. Ten a palabra o voceiro, ou voceira. Bueno, vanme permitir como introducción dous matices que quero, porque os teño que dicir en algún momento e creo que vou aproveitar. A ver, respecto ao portavoz do Partido Popular, fala do plan de obras. Bueno, es que plan de obras? É dicir, plan de obras levabas o Partido Socialista no 2015-19. Podría haber unha negociación, pero nós, as áreas de goberno que tiña BNG eran outras, non eran obras. Bueno, respecto do portavoz de Democracia, bueno, eu, mira, non que non me quero enfadar, non quero tampouco xerar malas, pero que non me é na mesma frase. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao e Francisco Franco, non sei, hai que pararse un pouquiño, é dicir, que de verdade que lle faz dano a memoria deste país, entón eu creo que, non sei, aconsellaríache moitas cousas, entre eles a lectura, se queres, pero, bueno, tampouco me quero extralimitar, pero, non sei, de verdade. E xa, en relación coa moción, normalmente vou a proceder a unha lectura da mesma, un pouco unha pequena reflexión ao respecto da propia moción, porque eu creo que é o que máis vai a clarificar. Bueno, a moción reza no seguinte sentido, unha moción a prol da reforma integral da antiga Escola de Sobrado. O núcleo poblacional de Sobrado conta esta edificación e titularidade municipal, o velorio Fidalguiño da antiga escola, donde se desenvolven distintas actividades xestionadas ou organizadas pola veciñanza e o Concello de Barbadás. Non vamos a falar ahora de pasado, de como son os locales, como non son os que están plantexados, desde logo, o meu criterio e o criterio de moitísima xente, locais como, por exemplo, do Fidalguiño, que se fixo no seu día, lóxicamente non ten un sentido operativo para a realidade, para o que realmente o uso que se lle dá, porque non é, desde logo, adecuado. Estas tres edificacións deben completarse entre sí, dado que a veciñanza non dispón de instalacións adecuadas e polivalentes que permitan a alternancia das actividades nun único espazo público. A antiga escola da parroquia de Sobrado alberga desde hai moitos anos actividades de ensaio e local social da Coral de Sobrado, así como servindo de local electoral. Trátase dunha edificación que data dos anos 40 do século pasado e que se atopa nun estado de moi deficiente conservación. Aquí podemos reseñar cuestións que o BNG ten plantexado en algún momento, previo a algún proceso electoral, onde advertíamos do mal estado do teito en anos pasados, non habría que concordar efectivamente a data, e que
plantexábamos a posibilidade de cambiar de local electoral ou de pechalo provisionalmente porque por o tema da seguridade que nos facía entrever a posibilidade de cualquier situación complicada. Bueno, debido á insistencia de veciños e veciñas e co obxecto de evitar riscos derivados do estado actual, o Concello de Barbadás acordou proceder a unha reforma da estrutura externa da edificación, xa se falou aquí, afectando principalmente o teito e as paredes do edificio, condicionamento exterior e modificación de espazos, así como tamén accesibilidade de baños, para os baños, etc. E para a entrada da propia edificación. Este proxecto foi aprobado aquí en pleno no pleno de outubro do ano 23 e posteriormente no ano 2024 na Xunta de Goberno do 27 de xaneiro aprobouse este proxecto e adxudicouse na Xunta de Goberno do 3 de outubro. Mellora da accesibilidade e rehabilitación do centro social de Sobrado. Bueno, diante do desacordo da veciñanza coa reforma prevista, principalmente pola exclusión do chan, celébrase unha asamblea veciñal o martes de decembro do ano pasado, 2024, no locais do Cidalguiño, unha asamblea veciñal convocada pola Asociación Veciñal Voces e Cordas e a Asociación Porta da Cadea, que nos convidan aos representantes políticos dos distintos grupos políticos desta corporación e onde se nos fai saber a necesidade, a petición expresa por parte da cidadanía de que esta reforma sexa efectivamente unha reforma integral e que non afecte exclusivamente a envolvente do edificio, as paredes e o teito, sino que se faga tamén unha reforma integral que afecte tamén o piso do propio inmoble. Desde o BNG, pois, apoiamos lóxicamente esta petición, así xa o fixemos saber en aquela altura, en aquela asamblea veciñal, plantexamos que traríamos unha moción ao pleno ordinario seguinte e así cumplimos ca nosa palabra. Ten que rematar. Vale, remato na segunda intervención. Entendíamos que era unha petición do máis razonable e remato, xa digo, na segunda intervención rematarei. Grazas. Grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Sí. Mire, aquí, no párrafo debido á insistencia dos veciños e veciños e co obxecto de evitar os riscos derivados do estado actual, o Concello de Barbadás acordou proceder a mellora da estrutura externa, bla, bla, bla. Posteriormente, adxudicouse o contrato para a materialización da obra na Xunta de Goberno do 3 de outubro de 2024. O seguinte párrafo que poñen aquí é: diante do desacordo da veciñanza, aquí faltalle un párrafo. Faltalle explicar quen lle dixo á veciñanza que ese local íballe quedar o suelo así, que eso estaba moi mal e que había que vir a protestar para que meteran máis cuartos. Faltalle ese relato. Porque se non houbese habido eso, hoxe non había aquí dúas mocións do local de Sobrado. Porque se aprobou un proxecto, como ben dixo a técnica do Concello, salvo que poñamos en dúda o seu criterio, o diñeiro chegaba para o que chegaba e o proxecto iba en consonancia coas reformas máis urxentes ou máis primordial. Eu entendino porque adícome tamén a isto. E o chan o que dice non dice que estuvera ben, senón que necesita, o sea, é claro que o mellor é cambiálo, pero os cartos non chegaban. Entonces, o chan, sí, que un pequeno arranxo sería apto para seguir facendo a súa función. Eso foi o que se explicou. O sea, que non veña usted tergiversando aquí as cousas. E do resto nada máis, pois mire, ahora tocounos a lotería, que o PP xa conseguiu os 30.000 euros, e todos contentos. Entonces, na seguinte obra que haxa así un problema que se pida algo máis ou tal, miren, en Parada cambiouse o tellado do local, cambiaronse as tellas, pero non se cambiou de abaixo. Tamén se pudo fer o mismo. Levantar as tellas, que quitar aquela atrapallada que ten do andulín e ese poñerlle uralita como que tiña que levar. Pero non se fixo. Pero bueno, cando haxa unha obra así destas que se poida mellorar todo e deixar todo en perfecto estado ou mellor do tal, pois xa está. Non chegan os cuartos, pedimos
o Partido Popular que fale coa Diputación e que pedimos unha subvención e punto. 10 segundiños nada máis. Bueno, con respecto á moción, pois é o mesmo plantexamento que trouxo o Partido Popular, simplemente puntualizar. Señor Sarín, non sei se vostede aproveita a situación de que se está grabando este pleno ou algo así, pero vostede sabe perfectamente a intención que dixen a frase do 50 aniversario da morte de Francisco Franco, porque a vou celebrar. Non é por ningunha doble intención que quera por vostede, por favor, só faltaba. Bueno, aproveitar tamén un poquinho ahora que me veo a cabeza solamente, porque eu estaba, como estábamos todos presentes naquela reunión, esa postura populista demagóxica que exerceu o seu deputado provincial, concelleiro no Concello Ourense, veciño de Sobrado, que para arrancar a aprobación do público e os aplausos dixo Sobrado ben merece 25.000 euros, non, Sobrado e todos os pueblos do Concello de Barbadas merecen 25.000 euros e máis. Así que esas posturas populistas e demagóxicas, mellor, hai que deixar claro que son eso, populistas e demagóxicas. Grazas. Ten a palabra, neste caso, o Partido Popular. Yo sigo, a ver, con lo de la mano negra, el director de cine, de verdad, estoy un poco perdida, porque realmente, o sea, el Partido Popular fue convocado a una reunión a través de un correo electrónico de 2 asociaciones. Entonces, a mí, ¿por qué hablan en clave? Yo le digo, señor Padrón, señor Rey y parte del gobierno. Yo no sé a quién se refieren con la mano negra y el director de cine, sinceramente. Pero mire, aquí la única mano negra que hay, lo voy a decir así, mirándole a los ojos, señor Padrón. Usted decía el otro día, la culpa mía, ahora es todo culpa mía cuando algo no se aprueba en este concello para algún pueblo. ¿Se acuerda que el otro día lo comentamos ahí en Petit Comité? Bueno, en un bar. Bueno, pues según dicen, la mano negra de aquí el señor Padrón, que tiene algo, un papel firmado aquí con él, supuestamente, lo digo, no, para que no me lleve usted a donde no me tiene que llevar. Esa mano negra que dice que firmó aquí un contrato para que a través de la regla en el campo de fútbol y usted le aprueba todo al gobierno. Incluso, supuestamente, no quiere que el cuartel de la Guardia Civil venga para Barbadas. ¿Se acuerda que eso lo comentamos? Entonces, a ver, si ustedes hablan de mano negra, que yo no sé de qué va eso de la mano negra, ahí en la escuela de Sobrado, cuénteme usted, si tengo razón, en esta mano negra de que usted firmó un papel aquí con el señor Valcárcel, porque ahora todo lo que no... Ahora, todo lo que no se lleve a cabo en este concello va a ser culpa suya. Entonces, aclárelo en la siguiente... A ver, entonces, a ver, bromas aparte. Vale, bromas aparte, yo lo pongo encima de la mesa porque también lo oí. Entonces, bueno, quiero preguntarle si efectivamente es que usted dice que no venga al cuartel de la Guardia Civil y que realmente después le arreglen el campo de fútbol. Vale, entonces, no se lo dejo encima de la mesa porque a mano negra nunca se sabe. O el director de cine, bien como decía la señora Morenza. Nada, en cuanto a la moción del BNG, vamos a lo que vamos y, a ver, nosotros no podemos aprobar la moción en base a lo que decía la señora Morenza anteriormente cuando yo expuse mi moción, y es porque la licitación son 2 obras distintas. Entonces, no puede ser paralela, por eso bien le decía que la aparejadora lo explicó en la reunión que tuvimos allí con los vecinos de Sobrado, y es que es una licitación que dura 7 meses, que va pues una empresa, y después esto se licitará cuando realmente pues se pida la subvención por los cauces legales. Entonces el punto número 2, lógicamente no podemos aprobarlo. Por eso le decía que no podíamos la moción. No es que, a ver, el fin es el mismo. Lo que pasa es que los acuerdos... Sí, perdón, sigo continúo en la siguiente. Ten a palabra, neste caso, dona Victoria Morenza. Moitas grazas.
A ver, concordo coa voceira do Partido Popular en que, inda que estamos de acordo co contido da moción e dos acordos, nós non podemos axilizar trámites unha vez que agora se efectiviza o financiamento a través dunha subvención nominativa da Deputación. Entón, nós non podemos axilizar ningún trámite. E, simultaneamente, como lle dixen antes, nin técnica nin xurídicamente se pode realizar ao mesmo tempo. Non se pode realizar ao mesmo tempo unha obra que está adxudicada, que ten uns prazos, e outra obra que non ten nada que ver e que sigue outro sistema de contratación. Entonces non sei como habería que proceder, secretaria e alcalde, se habería que facer a residuo BNG, teria que facer algún cambio. Nós estamos de acordo co contido, co trasfondo da moción, pero claro, nós non podemos axilizar os trámites, imposible. Entonces nos votaríamos a favor tendo en conta eso. Non sei se quere vostede facer algún cambio Prosigue na súa intervención ou rematou? Sí, bueno, sí, prosigo dicindo que vostedes antes falaban de que nós non chamamos ás portas. Home, nós chamamos ás portas de Feijóo, que sí nos recibiu Feijóo, un señor moi amable, que nos escoitou e nos comprendeu, e pois departimos, xa digo, moi amablemente, pero cero patatero. O señor Feijóo ahora foise para Madrid, olvidouse de Barbadás, de Xosé Carlos Valcárcel e olvidouse hasta de Consuelo Obispo. Non o sei, non creo, que son coñecidos, non creo que de vostedes se olvidara. Dígalle que existimos, que tiñan os compromisos connosco. Pero non só eso, seguimos chamando portas, pero chamamos a Rueda cuántas veces, señor alcalde? Despois supoño que vai falar a il. O señor Rueda non nos recibe, xa non é tan amable, o señor Rueda xa non é tan amable que xa non recibe a Barbadás. E despois o que nos dicen é, mire, vostedes calquera cuestión que teñan a nivel xunta, vostedes falen con Manuel Pardo, que é o xefe territorial en Ourense. E nós falamos con Manuel Pardo, outro señor moi amable, que toma nota nunha xenda que ten, pero cero patatero. Ao final, sabe quen nos resolve o tema? Pois ten razón, resolve o Luís Menor. Claro, porque está en minoría y entonces, claro, tiene que hacer su juego político a raíz de precisamente da capacidade negociadora das forzas políticas, pois chegas a acordos e beneficias a veciñanza, que é a que se tería que beneficiar e non andar dando patadas na porta, como dice algún compañeiro, que deberíamos non petar na porta, sino dar patadas na porta, pero non é plan. Nos o que queremos é ter un interlocutor válido na Xunta de Galicia, un interlocutor que resolva, que non veña a obviar un compromiso que xa asumiu naquele momento Feijóo, que era o do financiamento conxunto a 3 bandas da ampliación do polideportivo, e non ter que andar fase máis fase. Entonces, rogaríalle, aproveitando que estamos falando de obra pública, rogaríalle á señora Consuelo Obispo que axilizara esa negociación, xa que apoia tanto e quere traer tanto diñeiro para Barbadás, pois que traiga tamén da Xunta de Galicia, non só da Deputación. Grazas. Grazas. Ten a palabra don Serafín. Ben, decir que a petición que nos fixo a veciñanza todos os representantes políticos en aquela asamblea foi clara e evidente. O Partido Galego di que se non explicamos quen veu con esa cuestión. Vamos a ver, este portavoz enterouse o día 10 de decembro en esa asamblea, vale? Pois non sei de onde veu da propia veciñanza, que é quen reclama isto, de acordo? Bueno, e da que o BNG se fai copartícipe desa petición, e por eso dixemos de traer a moción e en ese sentido estamos defendendo. Insistimos na importancia que as reformas se realicen de forma simultánea. O BNG non vai modificar para nada os acordos. Por unha banda relativa á envolvente edificación e por outra reforma do piso, para evitar dilacións innecesarias. Non existen impedimentos económicos, técnicos nin legais para a realización dunha reforma integral deste espazo, que ademais de garantir a conservación dunha edificación emblemática para a parroquia, servirá para cubrir un uso imprescindible nas actividades sociais e culturais. Este pobo ten unha longa tradición na defensa da cultura popular galega, especialmente a música. Neste sentido, quixéramos reseñar a antigüedade da edificación, xa que a reforma proposta pretende suprimir unha parede medianeira, o que contribuirá ao deterioro do piso de madeira. Lóxicamente non hai nin que mencionar o mal estado en que quedaría o piso unha vez rematados os traballos previstos, e que é de caixón, vale?
que se queira facer ou que se pretenderá de inicio facer ou non, pero desde logo, desde o momento en que tiras parede medianeira, no momento en que cambias envolvente, cambias as paredes, faz unha reforma en toda a estrutura do edificio, o piso vai a quedar, lóxicamente, deteriorado. E dedicar 700 ou 800 euros como se dedicaban no proxecto inicial, no proxecto de envolvente, para a mellora do piso, desde logo non era o acaído, non? Entón, nós xa remato ca lectura dos acordos, deixarei o último minuto para algunha cuestión que queda aí dos portavoces municipais e que intentarei clarificar. O Concello de Barbadas contratará coa fórmula regularmente establecida a reforma do piso da antigua escola de Sobrado. E isto quere decir o qué? Pois un contrato menor a fórmula regulamentariamente establecida, que non a dio BNG. Podo falar dun contrato menor, pero falaría de outras cuestións, donde se podría facer unha memoria xustificativa dos gastos, donde se podrá facer un convite a empresas distintas das que están efectuando o traballo da envolvente, e donde eses traballos se poderán facer dun xeito paralelo ao noso criterio. O Concello de Bordás acordo 2, e no BNG non vai a modificar estes acordos, axilizará os trámites administrativos necesarios para que a obra da mellora do piso da edificación se realice de forma paralela co proxecto mellora da accesibilidade e rehabilitación do Centro Social de Sobrado para garantir que a execución non se demore innecesariamente. E o que teria que decir, remátome, xa digo, 2 ou 3 puntualizacións para o último minuto. Grazas. Sí, recomendarlle ao grupo de goberno, neste caso a señora Morenza, que non caiga nos piques da portavoz do Partido Popular, porque lle fai falar mal do seu xefe. Depois me entende o que non está ben. Doña Chelo, eso está ben na terraza cando estemos tomando algo, que me diga esas cousas, pero aquí hai que ser un pouco máis serios, porque estamos representando aos veciños. Entonces, eu as culpas podeme botar as que queiran, porque teño o lombo para leválas. Eu sei as culpas que teño e as que non, porque de min xa teñen feito testimonios falsos, incluso de cousas graves, pero, bueno, estou aquí, vou cumplir 50 anos, pero eu sei o que fixen yo que non. Entonces, non vai pasar nada porque me sigan botando culpas desto ou daquilo, ainda que non a teño. E logo eu non firmei ningún contrato. O contrato firmou no presidente da agrupación deportiva Parada de Piñor, que é público, cos representantes dese equipo. O campo de fútbol non é meu, pero vamos, un convenio como firman todos os representantes, presidentes dos clubes e asociacións deste Concello co Concello. Entonces non fale desa maneira, como se aquí, vamos, tuvera eu preferencia en firmar contratos que non o firmei eu. En relación a Mao Negra, mire, os que presentan a moción son vostedes, non eu. Entonces vostedes son os que teñen que dar a información á ciudadanía, igual que o Partido Popular. Pero aquí falta información. Falta información, porque yo vou explicar. Porque, mire, nós fomos a unha reunión, e na reunión había unha técnica que pagamos todos os cidadáns de Barbadás, que dixo, no seu criterio técnico, que ese chan era apto. Inda que, claro, eu teño un coche de 15 anos, claro, se me dan un novo, ando mellor que o novo, non? Pero o de 15 anos circula, ten a ITV pasada e funciona, pode circular pola carretera. É un símil, sei se é acertado ou non. Pero, no lado contrario, eu non vin o técnico que dixera que ese chan había que cambiálo. Por iso eu sigo preguntando quen é esa persoa, porque nos falta esa información. E nós agora, a Diputación vai nos dar 30.000 euros en base a un informe non sabemos de quen. Entendeume agora o que quero dicir? Entendeume, doña Chelo? Entendeume? E iso que ten que saber a cidadanía, que nós agora vamos a gastar uns cartos dun informe, o sea, non se sabe quen, porque eu pregunteille naquela reunión aos veciños quen había dito eso. E non mo dixeron, nin ali, nin no bar, cando estuvemos despois. Eu sei que veñen dúas mocións e sigo sin ter o informe que rebata o informe da técnica que pagamos todos os cidadáns. Non, se 10 segundos, por lo menos. Non, que non. Sí, sí, señor alcalde. Vamos a ver.
Yo creo que la mano negra sigue siendo la petición de los vecinos. Es que, vamos a ver, volvemos a que falta alguien que es el que hizo todo, o sea, que realmente puso en jaque a los vecinos. Yo no veo esa mano negra. Lo que sí, los vecinos quieren que lo que es la escuela se arregle en la totalidad, piden que el suelo se cambie y se cambia. Punto. Pero es una petición y nosotros, la oposición y la corporación está para servir a los vecinos y a sus peticiones. ¿Qué entra dentro de las posibilidades? Pues ahí está el Partido Popular. Ha pedido a las administraciones, como bien dijimos, en este caso a la Diputación, y sigo dando las gracias al señor Menor, de que mire por esta petición y nada más. Ustedes están en minoría, igual que la Diputación, señora Morenza. Usted tiene que apoyarse en otros partidos para que todas las mociones, los presupuestos, todo salga adelante. Entonces, cuando se está en minoría, hay que negociar con todos los partidos, incluido el Partido Popular, que para que saliera, usted saben bien, para que saliera el cuartel de la Guardia Civil, nos pidieron ayuda y nosotros salimos adelante y votamos con ustedes. Entonces, para otras cosas, pídanos ayuda que también podemos votar a favor, igual que hicimos ahora. Todo es constructivo, todo lo que quiere el Partido Popular es la mejora de Barbadas y de las peticiones de los vecinos. Y no sé, o sea, es que vamos a ver, todos queremos lo mismo. Entonces, no entiendo ahora mismo lo del señor Padrón. Señor Padrón, son temas de cafetería, efectivamente, y es una broma lo que he dicho anteriormente, o no tan broma. Hay que mirar, habrá que preguntarle al señor alcalde si el cuartel de la Guardia Civil va a venir, pero eso queda para el siguiente pleno. En este ya hemos traído la moción de sobrado y, señor Sarín, vamos a ver, el segundo punto, yo, en base a las licitaciones de las obras, no pueden ser paralelas. No es que no quiera, vamos a ver, tienen que saber los vecinos de Sobrado que el Partido Popular, el fin de la cuestión es que se va a hacer arreglar ese suelo a través del Partido Popular y de que la solicitud la tiene que hacer el Concello. Pero mire, ahora mismo nosotros no podemos aprobarle el segundo punto, por eso se lo decía, le aprobamos la moción si lo quita, porque realmente no puede ser paralela, pero se lo acaban de explicar. Entonces, nosotros no podemos ir en contra de las licitaciones de las obras, no pueden ser paralelas. Entonces, si realmente nos lo explicó la aparejadora allí a todos, nos lo está explicando la teniente alcalde, que es la que lleva las obras, si nosotros aprobamos esto, vamos en contra realmente de los técnicos, que me corrija la señora Victoria Morenza. Entonces, a ver, si no es así, la moción la aprobamos. Si vamos en contra del otro, no podemos aprobarla. Que lo sepan los vecinos de Sobrado, esto se va a hacer, punto. Ya termino, señor alcalde. El fin de la moción es igual que la nuestra, pero el segundo punto no lo podemos aprobar. Gracias, señor alcalde. Don Serafín. Perdón, dona Victoria. A ver, a conclusión, eu penso que estamos todos os grupos e todos os concelleiros e concelleiras de acordo. Vaise cambiar o suelo do Centro Social de Sobrado, vaise facer con unha subvención nominativa da Deputación e teñense que realizar os trámites como procede, como xa dixen na primeira moción de debate presentada polo Partido Popular. Volvo a repetir que non se poden facer obras paralelas, entre outras cousas non se pode facer, o que se pode ir adiantando e facendo o proxecto, o que non se pode facer é que me desconcentra ese murmullo, perdón, o que non se pode facer é anticiparse aos acontecementos. A Diputación ten que notificar, e que a Administración funciona así, xa non depende políticamente de min, nin da miña capacidade de negociación, nin do Goberno, nin da técnica municipal. A Diputación, nós temos que facer esta petición, a Diputación resolve, pero resolverá cando resolva, cando se faga a modificación de crédito habitual, creo que é no mes de marzo, entonces comunica ao Concello que temos ese diñeiro a disposición. E hasta ese momento é que nós non podemos contratar nin facer nada, porque nós non temos o diñeiro. Non podemos anticiparnos os acontecementos, porque se eso vai por unha subvención nominativa, ten que ser xustificado como unha subvención nominativa. Entonces nós vémonos obrigados a absternos nesta moción. Moitas grazas. Moitas gracias. Don Serafín, ten un minuto. Bueno, ainda que o criterio deste portavoz expliquei antes
sin cuestionar o informe verbal da aparelladora, pero que efectivamente ela di que o chan serviría para continuar. Claro que serviría para continuar, pero desde logo, despois dunha obra como a que tal, iba a quedar defectuoso, e xo expliquei en varias ocasiones. Por lo tanto, é preciso esa reforma integral, esa reforma do piso. Non vamos a quitar o segundo acordo, simplemente proporía un cambio nun término do segundo acordo. Na segunda línea, en vez de decir se realice de forma paralela, cambiar a palabra paralela por sucesiva. Non sei se eso... Cambia todo. Eso cambia todo. Que ve, claro. Vale. Legal. Nos entendemos que con un contrato menor e con convites a distintas empresas se poderá facer de xeito simultáneo. Contrato menor, pero hasta Claro. que non tes o diñeiro. Generado pola subvención da Deputación. Ben, facemos ese cambio no acordo 2. Sucesiva. De forma sucesiva, en vez de paralela, cambiar paralela por sucesiva. Nos o que entendemos, nos o que queremos é que non se dilaten os tempos, que non botemos anos con obras, que é o que sucede en moitas Que ocasións. unha subvención nominativa ten que ser este ano. Votos a favor, polo tanto. Sí. Sí. Bueno, aí quero deixar claro unha cuestión en relación a algo que plantexou doña Chelo, se chamábamos as portas, se non chamábamos as portas e tal. Pois ben, o señor Rueda ten 5 escritos meus. 5, desde que tomou posesión. Falei con el na gala do deporte. Tamén falei con el na gala do deporte, doña Chelo, para pedirlle unha cita. Teño chamado ao seu gabinete non sei cantas veces. Eu non vou mencionar unha consellería que tamén teño chamado reiteradas veces desde hai 2 meses, pero, bueno, todos vostedes queren imaginar, porque teño boa relación co conselleiro, confío en que me reciba pronto, pero tamén ten, semana sí e semana tamén, unha chamada miña ao gabinete en cuestión. O xoves escribínlle por WhatsApp a don Manuel, delegado da Xunta de Galicia en Ourense, chamoume hoxe á tarde para falar de diversos asuntos tamén. Entón, o que non somos hooligans que vamos tirando as sillas, as cadeiras como tiran no Almería, Córdoba, entre uns e os outros, nin vamos tirando portas, imos petando nas portas cos medios tecnolóxicos que hai agora. Estou falando dos últimos exemplos, pero Rueda ten 5 escritos meus. 5. E ainda non recibín nunha sola chamada. Estou recorrindo a xente do Partido Popular ca que teño moi boa relación para que fagan algunha xestión, se é posible, e comprometeros en que sí. Entón, creo que teño mellor relación que a vostede con el. Creo. Pero, bueno, isto está votado. Unanimidade. Pasamos á dación de contas. Teñen vostedes toda a documentación. Agora pasamos ao turno de rogos e preguntas. Don Ramón. Eu, un pequeno rogo, xa que a portavoz do Partido Popular dixo que era unha broma, pero a continuación dice, ou non é broma, entón volvemos ao punto de partida. E é un rogo, porque ao parecer o goberno vai aprobar unha lei de bulos ou de contra os bulos. Entonces, volvo a repetir, non estamos na terraza ni na cafetería, na terraza da cafetería, estamos aquí no pleno. E vostede non pode dicir que o señor Padrón está en contra do cuartel da Guardia Civil, porque sabe perfectamente que neste pleno o señor Padrón dixo que non estaba en contra do cuartel da Guardia Civil, que estaba en contra de que se pagara cos cartos dos veciños de Barbadás, que quen tiña que pagar eso é o goberno central, porque é o responsable da Guardia Civil, punto. Entonces, matice eso e non diga esas cousas así nun pleno, vale? Moitas gracias. Quere falar vostede? Sí, solo, no, era para aproveitar, porque antes, na aprobación do INE, vale, pois que, como estou traballando na elaboración do Plan de Emerxencia Municipal, pois estamos manexando cifras e para coñecemento da corporación a población aproximada real en base a consumos eléctricos, consumos de auga, vertidos de alcantarillado e vertidos de residuos, ronda os 13.500 habitantes en Barbadas. É dicir, estamos 2.000 e pico veciños por debaixo
da cifra real en Padrón. E iso é algo que ten que preocuparnos. Básicamente, eso era o que quería matizar. Son cifras aproximadas, en base a unha media que se fai estimada de consumos e verquidos. Bloque Nacionalista, quere facerle unha pregunta? Sí, é un rogo, simplemente. Ainda que sexan expresións feitas moi populares e empregadas, unha man negra pode ser tan honesta ou deshonesta cunha man branca. Entón, por favor, cuidemos un poquinho ese tipo de linguaxe xa na sociedade que estamos, nada máis. Moitas grazas. Algúna cuestión máis por parte do Bloque Nacionalista? Registrarei por escrito mañá esta pregunta, pero bueno, quería facela ahora xa oralmente no propio pleno. Relativo tamén aos, bueno, a unha información que sale en prensa vinculada pois a deficiencia de persoal da policía local nos fins de semana, onde se desplaza, parece que se desplaza un único policía local de servizo. Entón, bueno, que a pregunta vou a facer, xa digo, por escrito, para que me se conteste tamén por escrito, para verificar efectivamente como son os turnos, como non, como son as quendas, e verificar de que efectivamente pois, o normal non é que este unha persoa únicamente traballando de servizo, sino que mínimamente xa dous compañeiros, non? E, bueno, tamén hai en outro breve que tamén sai en prensa, tamén a reseñar aí no respecto de posibles deficiencias con respecto das críticas do estado dos vehículos policiais. Ese contesto yo agora xa. Se quere contestar, pode facelo, pero bueno, mañá farei por escrito na Entón, plataforma. contestas. Grazas. Desde hai meses, ainda fixen unha xestión hoxe para o renting dun vehículo. Levamos meses traballando nese ámbito, o pliego está elaborado, non está aínda en secretaría para publicalo, pero está elaborado, a semana que ven probablemente se remate co tema, falta o estudio económico e financeiro, pero que saiban vostedes que é moi difícil atopar unha empresa que faga rentings para vehículos policiais. Moi difícil. Hoxe falei co xefe de policía de Carballo, porque lín hai 3 meses, que foi cando se puxo isto en marcha, unha noticia sobre que eles xestionaran un renting dunha empresa, non xenda, bueno, está no despacho de un monome, pero evidentemente ten que sair a licitación. Entón, a non moito tardar, sairá a licitación. Sí, exactamente, que está solicitado tamén a Xunta de Galicia polo Fondo de Compensación Medioambiental, cando saia, eso para, por mellor, ter dous incluso. Sí, eso tamén, outra reunión que estivemos ca Dirección Xeral de emerxencias, exactamente, en Santiago. Vale. Algo máis? Non. O Partido Popular, por favor. Sí, bueno, boa tarde, boa noite xa a estas horas. Vamos a ver, o pasado día 10, o pasado venres pola mañá, o Partido Popular rexistramos unha serie de preguntas, non sei se o resto de membros da corporación conta con elas. Non sei se a Secretaría xa admitiu estas preguntas e se van a ser contestadas no pleno. Eu vou dar lectura das mesmas. Antes de nada, matizar que o resto de grupos da oposición as preguntas van dirixidas ao goberno. Sí. Os grupos da oposición, coñecemento, se vostede as lee ou tal. Correcto, paso entonces a darlle lectura a estas preguntas. Logo da información que dende o Concello de Barbadás se trasladou aos medios de comunicación e redes sobre a reordenación do tráfico nas rúas Calzada Romana, Salgueiriños e os carrís na localidade da Valenza. A primeira pregunta sería cando e como se van a iniciar as distintas actuacións e cal é a data prevista para que se efectivice este cambio. Non sei se van contestar agora, unha a unha ou ao final. Eu prefiro contestar unha a unha, que lle Perfecto, parece? por min, por o resto do grupo, penso que tamén. Vale, pois estánse facendo traballos preliminares para a aplicación progresiva desta reordenación do tráfico. A menos complicada é a Rúa Calzada Romana, que será a primeira que se aplique, e despois as outras faránse progresivamente, evidentemente porque implican tamén traballos de pintado e debido ás chuvias, debido a que estes cambios estaban previstos realizalos progresivamente, metéronse despois do Nadal, choveu e agora vanse facer progresivamente e sempre ca vixilancia e ca coordinación do xefe da Policía Local. Grazas. Segunda pregunta. Ten previsto o Goberno Municipal realizar outros cambios na reordenación do tráfico na Valenzá ou algunha outra actuación integral na localidade?
Si temos previsto realizar cambios que xa teñen sido solicitados por a veciñanza e teñen sido anticipados tamén desde a propia Policía Local a súa necesidade, como son unha intervención no sentido da Rúa Bahamonde, da Rúa das Silvas e da Rúa da Presa. Sí. Sí, agradecemos que tamén nos conteste hoxe no pleno. Cal vai ser o sentido de xiro permitido na intersección da Rúa dos Carrís coa Rúa do Areal? O sentido é o mesmo que ten agora hasta agora mesmo. Ahora vais en unha única dirección, podes ir á dereita ou á esquerda, como agora mesmo. O que pasa é que antes era desde a dereita e agora é desde o carril central, desde o único carril. As rúas da Presa, Solidaridade, Garrida e Lameiro do Mato, como ben saben todos, presentan actualmente importantes deficiencias na seguridade viaria, incluso peores que estas rúas que vamos a cambiar o sentido. Está previsto realizar algún tipo de actuación nelas? Na rúa Garrida non teño claro se se refire a unha intervención no que na beira rúa ou se refire a unha intervención no que é o sentido de incorporación desde a rúa. Non sei a cual das dúas. Ambas as dúas, sí. Ambas as Sí. dúas. Pois no tema da beira rúa, sí que é verdad que xa hai un estudio feito, xa estaba proxectado facelo, pero ao final non se pudo facer o ano pasado cando se fixeron as aceras, entonces a intervención está clara, está cuantificada e realizarase pois en canto se poda ao longo deste ano. En Lameira do Mato non sei se se refire tamén ao feito de que sea unha área de reparto sin desarrollar, entonces claro, todas as cesións non están efectivizadas, non hai acera do outro lado, nin se pode tomar posesión do terreno porque todo eso está pendente de desenrolo. Non sei se se refire eso ao embudo que se fai aí nesa rúa. Entonces, en principio, estudiarase esa seguridade viaria, pero bueno, tendo en conta que existen esas limitacións. Sí, a que obedece a decisión de non informar aos axentes da Policía Local, veciñanza a través de bandos e incluso outros colectivos implicados destas actuacións con anterioridade a sair nos medios? A ver, a publicación nos medios de comunicación é un primeiro paso. Evidentemente, os bandos realizaránse cando xa sea unha realidade a reordenación do tráfico. Non entendo a que se refire porque non se informou aos axentes. É unha decisión que informarase cando se faga efectiva, claro. Isto é un informe técnico do xefe da Policía Local, informará aos axentes cando sea efectiva para explicar exactamente en que consisten estes cambios e esta reordenación. Pero facer un matiz, vamos a ver, que o traballo da Policía Local é un traballo en cadea. O Goberno toma unha decisión en base a un informe, o informe está elaborado correctamente polo xefe da Policía Local conforme se lle foi encargado e posteriormente, cando se efectivice, como dixo dona Vitoria, trasladarase aos efectivos. E supoño que os efectivos teñen acceso ao expediente, supoño. Ben, pode entender, señor alcalde, que a pregunta, esta última pregunta que acabo de trasladar de por que os axentes se enteran no último lugar, pois o mesmo que nos enteramos o resto de membros da corporación, cando vemos nos xornais que a partir do día 6 se van a empezar as intervencións. Iso é o que pon a prensa. Iso é o que pon a prensa. Entonces, ten que entender a indignación do colectivo de veciños e do resto dos cidadáns. A última pregunta, a sexta, sería que nos primeiros días de actuación teñen previsto reforzo policial? E esta pregunta explico o porqué. Na prensa, todos estes días, en todas as actuacións, la región o día 12, identificados 4 menores en Barbadas por hacer pintadas, un solo efectivo. Pequeño incendio en Avalenzá por una sartén en el fuego. Fin de semana, un solo efectivo. A región, día 13, este mesmo día, día 13, hoxe unha muller de 52 anos aparece morta na súa vivenda en Barbadás, actúa a Policía Local un único axente, e así sucesivamente. Entón, ten que entender o porqué destas preguntas. Si teñen previsto un reforzo policial, cando se inicien todas estas actuacións? Hai unha negociación dun RPT para ampliar a plantilla da Policía Local. Da OPE, para facer unha oferta pública de emprego. Está bloqueada por un colectivo. Consistía, entre outras cousas, en mellorar a situación da Policía Local. Non digo máis. Pregúntenlles.
Xa que teñen tan bo contacto, pregúntenlles. Eu pregunto a ese colectivo cando nos enteremos todos de Pois cal é o pregúntelle, colectivo. Pero que non sabemos cal é o colectivo. O colectivo da Policía Local. Vale. El sindicato, para ser máis exactos. Pregúntenlle por que está bloqueada. A Que era negociación do aumento ampliación da plantilla. Sí, entre outras cosas, Pero que entendí vai o aumento dunha persoa, dun posto de traballo, dun efectivo. Bueno, a Comisión través Obreiras, é igual. a través deste mesmo escrito, Comisión Obreiras. sí. A través deste mesmo escrito solicitamos que para este pleno se nos trasladara esas recomendacións que se fixeron desde o colectivo, desde a Policía Local, para ter en conta, Son recomendacións, son é un informes. claro. Ben, e temos acceso a ese informe a día de hoxe. Recomendacións, claro. E non lle respondín a outra Insisto, o de recomendacións, teño que dicilo porque tamén nos enteramos por a prensa de que eran recomendacións. E si o pon. É un informe, é unha Vamos. proposta de reordenación do tráfico. En Perfecto. ningún momento é unha recomendación. É un informe que, e ademais, este expediente abriuse en febreiro do ano 2024, quero dicir que xa ten casi solera. Bueno. Non sei se fixo a última pregunta, xa fixo, ainda non lle contestei, quere que lle conteste? Sí, o reforzo policial. O reforzo policial, pois, realizarase cos axentes que estén de servicio, porque todo isto evidentemente vaise poñer en marcha durante a semana. Entón, os axentes que estén de servicio, que normalmente creo que están 2 pola mañá, e casi todos os días tamén creo que 2 pola tarde, pois realizarase con unha presencia, pero bueno, case señalización vertical é suficiente. Imagínense nunha gran ciudad como Madrid ou Barcelona cando se pon en marcha unha reordenación do tráfico, ni bandos, ni prensa, ni nada. Pero bueno, facemos o que consideramos correcto e evidentemente redundaremos na información á cidadanía a través de bandos, cando sea E menester. indicarlles que o día das pintadas non había un efectivo da Policía Local, había 2. Non, había 2. Pregunten e busquen a orden de traballo, pregúnteno. Había 2 efectivos da Policía Local, concretamente Pablo e Martín. Sabe, señor alcalde, por que facemos as preguntas? Pois para enterarnos, é que nos ten que contestar é o xefe dos efectivos. Pois precisamente 2 efectivos. Ben, Pablo e Martín. sí, con respecto a isto, como xurdiu tamén en intervencións anteriores, o tema do cuartel da Guardia Civil, hoxe tamén ven unha publicación na Voz de Galicia que fala das reivindicacións tanto dos axentes da Garda Civil, que plantexan unha redistribución dos efectivos, e tamén se volve a retomar o tema por parte do Sindicato Unificado de Policía da ampliación dos servicios a distintas localidades limítrofes con grandes capitais nas que se atopa Barbadás. Se atendemos a esta información, non sabemos a día de hoxe en que punto está o tema do cuartel da Garda Civil. E o que se vou anunciar, como fixo a portavoz do grupo, é que vamos a retomar o tema da seguridade viaria e da seguridade cidadá, como fixemos moitas veces porque estamos vendo moitas eivas. Agora mesmo non temos información axeitada de como está o tema do cuartel da Garda Civil. Se este tema non vai adiante, teremos que valorar outras posibilidades entre as que plantexa o Sindicato Unificado de Policía. Pero hai que ir dando os pasos que neste tema. Retomaremos este tema de cuartel Guardia Civil, ampliación dos servicios da Policía Nacional a Barbadás, como se fala aquí nos xornais, e como mesmo eles anuncian, e vamos a retomar tamén o tema dos vehículos. Non é normal, con todos os respetos, porque o traballo que realiza a Protección Civil, dende logo, é encomiable, pero tampouco é normal que se estén facilitando servicios e medios, incluso en maior medida, en maior número, a Protección Civil que a Policía Local. Xa sabemos que os servicios son distintos e que probablemente os servicios que realiza a Protección Civil abarquen moito máis e sean moito máis amplos. Pero, anos luz, me refiro a medios materiais, Protección Civil, medios materiais, Policía Local, xa non falemos da plantilla. Entonces, vamos a retomar... É unha pregunta, non é un debate, nin é un rogo. Pero o rogo é que vayan recopilando porque vamos a trasladar ao pleno. Moi ben, grazas. Parecenos ben, pero como xa lle dixen, estivemos reunidos tanto don Daniel Rey como eu co director xeral de Emerxencior. Estamos pendientes da subvención que poda sair en concurrencia competitiva do Fondo de Compensación Ambiental. Estamos traballando na adquisición vía renting doutro vehículo. Como lle dixen, o cuartel da Guardia Civil estáse traballando a diario coa comandancia da Guardia Civil, hai
novas, que creo que xa lle dixen, novos plantexamentos por parte da Comandancia da Guardia Civil. No seu momento terán coñecemento deses novos plantexamentos que siguen apostando por Barbadas. E saíron da Comandancia. Só unha cousiña tamén para añadir a estas peticións que se fixeron tamén, pois estuven na Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia e en Retegal para este concelleiro pois vai a asinar un convenio con Retegal para dotar de novos equipos de comunicación tanto a Protección Civil como a Policía Local do sistema Tetra de Radio Digital de Galicia. O sea que, pouco a pouco, pois, ambos servizos son coordinados, Manuel, xa o sabes. É dicir, non se trata, comparativas non son a caída neste momento. Alguna pregunta máis? Por favor. Nada, nos preguntan los vecinos de Ventraces, el lavadero del Moredo está sin terminar. Bueno, fue a través del Obradoiro y, bueno, según se les comunicó que este año 2025 se le cambiaría el tejado, que es de amianto. Entonces, no sé si lo tienen ya encima de la mesa o podemos decirle algo a los vecinos de Ventraces. Saben del tema, ¿no? Sí, claro. Que estaba hidrográfica por el medio y tal, si ya tienen alguna comunicación o... Por agora non lle podemos decir nada, pero estamos pendentes de Confederación Hidrográfica. Vale. Y después, bueno, en relación, esto realmente, por lo que acaba de decir usted, señor alcalde, a través de las preguntas que hizo mi compañero Manuel, usted dijo ahora al último que había un nuevo planteamiento de la Guardia construir Civil. un edificio novo. ¿En Barbadas? Sí. O sea, ¿y el local que había? Nada. Pues descartado en principio. O sea, se descarta, Sí, o sea, sí, ya parece eres... ser, a propia Guardia Civil plantexa, a Guardia Civil é quen o plantexa a construción dun edificio. Y o sea, eso sería por parte de la Guardia Civil, nos imaginamos. El Ministerio. Bueno, hai que falar con diversas administracións. O sea, descartado ya el... Non é definitivo, pero estás estudiando eso. Vale. Perfecto. Pues nada, gracias, señor alcalde. E sábeno, ademais, Yo no. No, vostede non. Alguna pregunta máis? Levantamos a sesión, polo tanto. Los escaneo y lo paso al grupo, vale. Es el informe que pidió Manuel de la Guardia Civil. Espera, que no se me metió esto. Das. Se las digo para los escaneo mañana me lo paso.